Buenos días, good morning. Simplemente unas palabras para daros la bienvenida. Ahora Lorenzo explicará un poco este proceso que tenemos de hacer debates sobre temas de importancia xeral. Pero este é o primeiro que toca algo que ten, ademais, aparte de estar encellado á Cátedra Juana de Vega, está tamén en conexión directa cos objetivos da Fundación. Esta é unha casa de todo o mundo, aberta a todo o mundo que ten que ver co medio rural de Galicia. E, en ese aspecto, pois, o que esperamos todos e que, de alguna os resultados do que hoxe falemos pois teñan algunha utilidade e que nos axuden tamén a todos nós a entender mellor a base social na que está a traballar un sector tan importante e nada máis. Benvidos outra vez e esta é a vosa casa. Bueno, pois, pola miña parte, moi bons días a todos e a todas, e gracias por vir, e benvidos e benvidas. Simplemente explicar a lógica da sesión que temos hoxe organizada, que xa máis ou menos foi explicada. Faltanos, por certo, ainda un ponente, que esperemos que chegue, que é Xoán Carlos Carreira. Outro ponente, o primeiro ponente xa o temos, a César Rech, que falará sobre o que lle pedimos. Ahora explico, digamos, o sentido do que queremos facer aquí. E a segunda ponente, Karin Martín, que falará desde o punto de vista do que é a evolución da industria do leite, ou máis ben da agricultura do leite, que así lle chamamos en Suecia, desde o punto de vista, igual que no caso irlandés, falará César, desde o punto de vista non tanto da producción, das cuotas, do mercado, das proteínas, daquilo que sempre se fala desde o punto de vista enxeñeril, desde o punto de vista económico e con lógica de prospección, senón, igual que no caso galego, falará tamén, cando chegue, Xoán Carlos Carreira, desde o punto de vista do que na organización decidimos chamarlle Socioloxía do Leite. E chamámoslle así con bon tino, me parece, porque cando empezamos a buscar xustamente alguén que falara da Socioloxía do Mundo Rural, atopamos unha primeira resposta absolutamente negativa. E hai unha primeira constatación que fai máis obvia a necesidade desta sesión que hoxe temos. E é que desde hai, bueno, pues seguramente desde hai uns 20 anos, non hai ninguna instancia, ningún ámbito académico, institucional, administrativo, ministerial, da Xunta de Galicia, que se dedique a analizar e estudar o mundo rural, xa non o leite, sino o mundo rural, desde o punto de vista sociolóxico, cultural, antropolóxico, o que fan as persoas, non o que fan as vacas, nin o que fai o mercado, nin o que fan os litros de leite, sino o que fan as persoas que se organizan para producir e para vivir do mundo rural. É unha constatación un pouco asombrosa, pero efectivamente, falei con todos vós e con todas vós, fomos falando de como orientar desde a cátedra, por un lado, e desde a fundación tamén, que foron, digamos, foi onde partiu a concepción do faladoiro, e a verdade é que non, digamos, exprimimos todas as posibilidades e a maioría delas nos levaban ao pasado, pois a traballos que xa están feitos hai 20 anos, ou hai 30 anos, ou a sociólogos, ou investigadores, ou conocedores xubilados, o cal é bastante significativo, non? Non somos historiadores, temos un grupo de investigación en historia rural, pero non nos ocupamos do presente, non nos ocupamos do pasado. Nos ocupamos do presente na medida en que establecemos unha relación entre unha cousa e a outra. Non? Esa foi a primeira constatación que nos reafirmou na importancia de organizar este cuarto faladoiro da Cátedra Juana de Vega. Os faladoiros son espacios de discusión, están concebidos como eu creo que con bastante éxito, nos tres que xa celebramos, son espacios para discutir temas que importan no presente, que importan tamén longamente no pasado, e que permiten unir preocupacións académicas, as dos investigadores que traballamos desde o ámbito da universidade,
con preocupacións pois, dos sectores productivos ou da sociedade ou do que moitas veces se chama o mundo real. Todos estamos no mundo real e a cuestión é como establecer o link, a relación. E aí a verdade é que a cátedra parte dunha iniciativa da Fundación e é a Fundación a que ten esa vontade, esa necesidade, a que nos trae aquí e efectivamente a que, facendo algo que non dixo o seu presidente, pero que vou aproveitar eu para decir, porque sempre o di, seguindo o espírito da fundadora, pois quere analizar tres cousas. Unha, o ámbito político fundamentalmente do punto de vista do liberalismo, ou as cuestións políticas, a muller e os estudos da muller e todo o que ten que ver coa muller e a feminidade da vida e da política e do noso mundo tamén na lógica da fundadora e o mundo rural e sobre todo a educación e a mellora do mundo rural que é a terceira lógica da fundación e da fundadora. ¿No? A nosa pata é esta última, pero está vinculada tamén ás outras dúas. ¿No? A nosa pata hoxe é esta última, pero está vinculada ás outras dúas. De que queremos falar hoxe? Pois queremos falar da socioloxía do leite, das persoas, dos actores que a producen, do asociacionismo, dos modelos e formas de asociación, de como se organizan os leiteiros, dende a familia e a parroquia hasta o ámbito galego, estatal ou mundial. É dicir, como protestan, como cooperan, como compiten e sempre desde o punto de vista precisamente das persoas. E sin máis, eu creo que podemos empezar. A mecánica das sesións é sempre a mesma e para os que non estuvestes nunca vos lo comento, hai que todo vai ser grabado e polo tanto cada vez que un fale hai que apretar o botón e hai que apagalo cando se acaba porque vai sendo grabado e además vai ser emitido en streaming. Primeiro falan os tres o ponente, cada un dos tres, e logo, tal como está xa no horario que tedes sobre a mesa, hai un debate no que falan todos os presentes, se queren, tampouco é imprescindible, non? Pero, máis ou menos por orden, cada un de nós irá falando sobre o asunto que nos compete a propósito da ponencia. As tres ponencias, unha fala de Irlanda, outra fala de Suecia e a terceira fala de Galicia. Pero que nos interesa efectivamente, fundamentalmente, o noso caso. É dicir, outra cousa que para velo é importante velo no mundo, ¿no? E velo fora de nós, con certa distancia e con certa alteridade. Por iso que moitas gracias a César, que sempre dice que sí, e fixe un esforzo que hai que agradecerlle, porque ele é enxeñeiro e traballa sobre proteínas, sobre nitróxenos e sobre litros de leite producido e sobre mercados. Non? E, bueno, o que lle pedimos é que a raíz da súa experiencia en Irlanda, que sabemos que tamén lle fixo, bueno, a segunda experiencia en Irlanda, por lo menos, non? Que lle fixo ver outros aspectos, o que lle dixen foi, eses outros aspectos son os que hoxe nos interesa. As persoas e como se organizan. E, bueno, cando queiras, é o teu turno. Bueno, primeiro, como non, palabras de cortesía pola miña banda, pola invitación a este falador e a este foro. Segundo, sin pecar de egocentrismo, voume presentar. Son César Rech, son doutor enxeñeiro agrónomo. Actualmente estou a traballar no Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo en producción de leite. A miña vida profesional estuvo vinculada durante 15 anos á empresa privada, sempre traballando en sector lácteo. Doutoreime no ano 2000 na Universidade de Santiago de Compostela en Economía de Alimentación de Vacún de Leite. E indo un pouco ao tema que vou abordar hoxe, non sin esforzo, agora explicarei porqué, dicir que rematei os meus estudos no ano 91 no Ballyhale Agricultural College no condado de Cavan na República de Irlanda e teño feitas varias visitas profesionais a este país e este ano pasado durante os meses de agosto, setembro, outubre estive nunha estadía en Moray Park Research Center no condado de Cork.
compartindo, partillando experiencias e sobre todo vendo como se organizaban desde o punto de vista de investigación os nosos compañeros irlandeses. Quero empezar dicindo primeiro que para min foi un esforzo porque, tal como dixo Lourenzo, eu son unha persona de ciencias, eu estou afeito a falar de proteínas, de rendabilidades, de todas estas cousas, e falar de socioloxía ou ver o aspecto humano, obviamente, sin soslayalo, cóstame máis. Cóstame máis porque, bueno, desde pequeniño, cando fomos á universidade, a nós nos meteron parámetros de rendabilidade, parámetros de efectividade, parámetros de unha serie de parámetros que son inherentes ao que é a nosa profesión. Por desgracia, e eu son dos que sempre digo, sin esta sociedade houbera máis filosofía e menos enxeñería, nos sería bastante mellor, pero me parece que estamos remando contra vento e marea. Pero, bueno, dito isto, quero dicir que bueno, fixe un esforzo, sobre todo, eu creo que é máis importante o que me dixo Tito Omar, sendo que vai a contar aquí, a miña experiencia lá, bueno, pois é un pouco do que podemos falar, eso non está escrito, logo no faladorio poderán xurdir cousas. Dividín a charla un pouco en dúas partes. Nunha primeira, quero explicar o que é o contexto político, porque me parece que é interesante entender o que é Irlanda e a República para logo poder entender o que a relación dos gandeiros coa sociedade e ese orgullo que teñen como tales, que é un orgullo moi moi irlandés, e para iso, bueno, pois veredes unha serie de planos e mapas nos cales vou explicar moi someramente e probablemente con algunhas incorreccións un pouco que é a historia recente de Irlanda, que é un estado, é un país do cal, queiras que non, cando vemos no mapa de Europa nos xurde unha serie de dúbidas sobre como se conformou isto e esta cousa tan rara que temos aí como é, non? Outros países, digamos que temos a historia ou teñen unha historia máis lonxana e coñecémola mellor. Bueno, Irlanda, até o que foi o derrube da Unión Soviética, debía de ser, igual, supoño que debe ser o estado máis moderno de Europa, o estado máis recente de Europa. Bueno, se nos retrotraemos ao ano 1500-1600, Irlanda, como todos ben sabedes, era unha colonia do Reino Unido, e o Reino Unido no século XV-XVI comenzou con unha serie de o que lle chaman eles plantations, nas cales o que facían era basicamente sustituir as capas de poder, os nobles e os señores irlandeses por señores basicamente prestiberianos de Escocia. Esta plantation tivo maior incidencia, lóxicamente, nas zonas do norte. Aínda que houve plantations importantes tamén nas provincias do sur, nomeadamente en Cork e Tipperary. Entón, bueno, estas plantations, despois dun tempo, configuraron unha sociedade. Nesa sociedade, na cal, bueno, pues esta serie de señores, bueno, pues ali se instalaron e foron quedándose con aqueles terrenos tamén máis productivos. Eu lembro, eu cando vivín en Irlanda, hai 25 anos xa, vivín aquí neste punto que estou señalando, a escasas 3 millas da fronteira con Irlanda do Norte, e lembro-me as queixas das algúns rapaces de decirme, bueno, esas son as graxas dos protestantes e realmente esos son os que teñen os mellores terrenos. E realmente se vía que había unha diferencia social, unha diferencia en canto a medios importante entre as granxas os que eran católicos e protestantes nesta zona de Irlanda. Ben, esta é a división histórica de Irlanda, na cal a primeira confusión que teremos moitos, ou que teredes, obviamente, non quero falar por todos, é confundir o que é o Ulster como provincia co Ulster como Irlanda do Norte. A provincia do Ulster, dados de conta que é esa división administrativa, as provincias son unha división meramente histórica, que teñen a súa importancia, pero non teñen ningún tipo de connotación administrativa, alén de competicións deportivas e pouco máis. Esta provincia do Ulster está composta por 9 condados, 3 dos cales están na República e 6 que se quedaron en Irlanda do Norte. Agora explicaremos un pouco por qué. As outras dúas provincias conforman o resto da República. En total, en Irlanda, temos 32 condades, dos cales 26 están na República
e 6 ficaron no Reino Unido. Ben, que máis vos podo contar sobre isto? Bueno, en Irlanda, isto non o teño posto nas diapositivas, nos últimos 25 anos, remito, falo da República de Irlanda, a poboación pasou de 3 millóns e medio a 4 millóns e medio de habitantes, ou cando vivía ali eran uns 3 millóns e medio, agora son 4 millóns e medio de habitantes, con un movimento moi importante de xente do oeste ao leste. A zona de Dublín, que está nesta parte de aquí, a zona de Dublín ten casi dous, o Gran Dublín chega casi a 2 millóns de habitantes, 1,7 millóns de habitantes no entorno da capital, la capital británica, da capital, joder, se digo isto lá me matan, da capital irlandesa. Houve este movimento e unha despoboación moi importante, sobre todo do que a zona occidental, que digamos que bueno, os que tedes estado ali lembra bastante o que é a nosa Costa da Morte en canto a idiosincrasia e en canto a dureza de clima e paisaxe incluso. Ben, bueno, que pasou en Irlanda e por que Irlanda está así? E isto é importante para que entendades, igual é o que podes quitar máis limpo da miña charla. Bueno, dentro de escasos 12 días, os irlandeses van celebrar o seu día de San Patricio, San Patrick Days, o día 17 de marzo. Este próximo 17 de marzo, hola, este próximo 17 de marzo vai ser un 17 de marzo especial, porque se cumplen 100 anos do que eles lle chaman o Rising, o levantamento. Este foi o primeiro levantamento sangriento. Supoño que algúns de vos tedes visto a película de Michael Collins. Empeza co ano 16, que foi o levantamento, e ali teñeno como un monumento nacional, na GPO, na General Post Office, que está en O'Donnell Street, en Dublín, están os tiros aínda do que foi a defensa dos que se levantaban contra os británicos. Bueno, houbo intentonas. Quen estea interesado neste tema, eu veño de ler, bueno, non é unha cuestión literaria, O Soño Celta, un libro de Vargas Llosa que relata o intento de levantamento no ano 14-15 de Roger Casement, dirixindo unha serie de patriotas irlandeses, pedíndolle axuda aos alemáns para intentar doblegar aos británicos. Non o conseguiron porque era moi duro tamén para moitos irlandeses poñerse de lado aos alemáns que estiveran en guerra con eles na Primeira Guerra Mundial. Bueno, quero dicir con isto que o levantamento do ano 16 marca un fito na historia de Irlanda e este fito se ve refrendado no cambio tan brutal que houve nas eleccións ao Parlamento Británico do ano 18. Nestas eleccións, o partido hexemónico en Irlanda, que era o que vedes aí coas siglas IPP, Irish Parliamentary Party, bueno, pois quedou barrido do mapa por un novo partido, un partido que existira que era o Sinn Féin. O Sinn Féin, que veredes posteriormente, quere decir en gaélico, nos solos ou algo así, bueno, pois quitou unha maioría moi grande dos parlamentarios. E o Sinn Féin, como vedes aí, triunfou basicamente en todas aquelas, estos non son os condados, pero bueno, basicamente coincide con os condados, en todas aquelas zonas da República nas cales non houbera plantation e nas cales estaban, bueno, pois, vivindo os católicos. Os unionistas irlandeses, como vedes, tiveron alta representación na zona norte de Irlanda, o que basicamente agora Irlanda do Norte. O Sinn Féin decidiu non asistir ao Parlamento Británico, estas eran eleccións para o Parlamento Británico, e crear un parlamento paralelo, que era o parlamento que se creou en Dublín. Os unionistas do Ulster decidiron marchar ao Parlamento Británico. Estou contando todo este rollo porque un pouco para que vexades que os parámetros de nacionalismo, os parámetros de creación dun novo Estado tamén van ter peso no que o devenir do que serán os nosos gandeiros e agricultores. Bueno, dito isto, bueno, a partir de aquí aconteceron unha serie de acontecimentos. Irlanda mandou a negociar a un tal Michael Collins a Londres,
Cando volveu Michael Collins, a negociación que acadou en Londres, eu entendo que naquela época non había WhatsApps, nin streaming, nin cousas destas, pois cando volveu o home de Londres, resulta que todos aqueles que estaban con él e que o mandaron a negociar, se lle puxeron en contra, non todos aqueles. Entón, digamos que houve unha escisión e unha guerra civil dentro do que era o Sinn Féin. Por unha parte, Edmond Valera diz que posibles descendentes de galegos por esa Valera Varela, pero bueno, este é un disque, non sei se ten visos de realidade, Edmond Varela, que logo foi o primeiro presidente da República de Irlanda, dirixiu unha parte da batalla e Michael Collins quedou na outra, que foron os derrotados. Houve unha guerra civil que durou unha serie de anos, bueno, pouco a pouco foron poñendo baixo presión ao goberno británico e conseguiron o que era a capitulación e a independencia uns anos despois. Nesta guerra civil, quen gañou foi Edmond Valera. Michael Collins foi asesinado no condado de Cork nesa guerra e de aí ven a actual división política que temos en Irlanda e que ven durando desde os anos 40, que son tres grandes partidos máis o Partido Laborista. Logo comentaremos un pouco eso. Ben, o que tedes na dereita é a división actual do que sería a República de Irlanda. Vedes que hai tres condados, os que están en cor encarnada, que son condados que son do Ulster, pero que están na República, e o resto, os que conforman Leinster, Munster e Connacht. Na parte occidental. Ben, bueno, Irlanda é un país novo, Irlanda é un país que pula por ter fortes señas de identidade, e é un dos grandes conflitos que teñen aínda co Reino Unido. Eu creo que minguado, a miña vivencia de 25 anos antes e o que agora, o conflito veredes reflectido no artigo 2 da Constitución Irlandesa. Ten fortes señas de identidade, e unha das señas de identidade é a lingua. En Irlanda, e como veredes na Constitución, está recollido que o gaélico é a lingua oficial de Irlanda, e isto non é unha galescola, é unha escola de gaélico, que é diferente. Digo, facendo un chiste malo, pero que esta escola de gaélico que hai en Femoi, na cidade onde vivín estes últimos meses. Bueno, quero dicir que chama a atención porque o gaélico é lingua nativa ou é lingua vernácula, lingua de nacemento, para o 2% da población de Irlanda. Básicamente, a única población que fala gaélico de lingua materna é aquela que está no occidente, na zona máis afastada de Dublín. O gaélico hai 200 anos era falado por casi o 70% da población. Eso é outro discurso, pero bueno, o que quero dicir é que non deixa de ser unha cuestión que remarca a identidade que o gaélico sexa recoñecido como a primeira lingua de Irlanda e o inglés é a segunda lingua, cando realmente en termos de uso basicamente ao revés. Non é cooficial o inglés, aínda que logo hai un apartado na Constitución que recoñece que calquera se pode expresar en inglés e ten os seus dereitos, pero bueno, o inglés é a segunda lingua. Máis señas de identidade, xente moi amante de deportes que, bueno, que eles ensalzan, como son o que vedes aí arriba, o fútbol gaélico ou o hurling na parte de abaixo. Son deportes xogados, o hurling eu creo que exclusivamente en Irlanda, son campeóns do mundo de hurling, e o deporte gaélico exportárono aos que son os seus nichos naturais de convivencia. Dados de conta, por exemplo, que no sitio onde vivín eu, o intercambio con neozelandeses era diario, o sea, parecía que Nova Zelanda fora unha provincia de Irlanda. Bueno, pois o fútbol gaélico no único país do mundo onde se xoga de maneira profesional, porque estes son amateurs todos, en Australia, onde hai moitísimo irlandés emigrado, igual que en Estados Unidos. Bueno, máis señas de identidade. Isto non suena, isto é a cervexa Guinness, e para eles é un símbolo nacional. Podemos decir que tamén ocurre en outros sitios. Eu lembro hai uns anos, eu non sei se era presidente da República Francesa
Sarkozy ou anterior, non me acordo, que houve unha intentona por parte dunha multinacional de bebidas de facerse con parte de Danone e o Estado francés, o goberno francés, dixo, bueno, hasta aquí podíamos chegar, o sea, antes vamos, incumplimos a débeda, non sei, igual agora non teria máis remedio que tragar, pero bueno, pero que Danone é unha empresa francesa e aquí se queda, non? Pois a eles pasa un pouco igual, houve intentos de entrada de capital estranxeiro en Guinness e o goberno puxo todo o que puido e máis por que isto non ocurrira. Teño algunha foto que non puxen aquí, que, bueno, tamén o meu orgullo patrio me levou a quitar esa foto. En frente da fábrica de Guinness puiden encontrar a venda cerveza Estrella Galicia, o cal, sí, xa vou, hasta as 11, non? Non, non. 20 minutos, vale, bueno. Bueno, vale, sí, pues empezamos media hora tarde. Bueno, o que vos comentaba, a Constitución Irlesa sigue reclamando os territorios do Norte, o galego é lingua oficial e é unha Constitución que non é a confesional e moitísimo menos, sino que fai, dan, bueno, pues nun articulado dan gracias ao Deus Todopoderoso por lo bon que fuches con nós e ese tipo de cosas. Ben, bueno, estes son os que vos decía, partidos políticos, digamos os principais, agora se urdiro algún partido novo, como sabedes, os irlandeses votaron onte, o día 26 houve eleccións xerais. O sistema é un sistema bastante máis complexo que o aquí. Entón, bueno, históricamente, o Fianna Fáil foi o partido que gañou de calle sempre as eleccións. Nas últimas eleccións, non nestas, nas anteriores, houve unha coalición entre a Fianna Gael e Sinn Féin. Eu, cando falo con eles e me intentan explicar cada diferencia entre Fianna Fáil e Fianna Gael, dadevos de conta que Fianna Fáil é o partido histórico de Edmond Valera, Fianna Gael é o partido de aqueles seguidores de Michael Collins e o Sinn Féin foron os que se quedaron o resto. Bueno, pues, bueno, básicamente, les digo que tanto Fianna Fáil como Fianna Gael son os nacionalistas de dereita e outros son os que son de dereitas e nacionalistas. Entonces, bueno, básicamente está aí. O Sinn Féin é o partido máis coñecido por todos nós, porque no seu momento foi o brazo político do IRA, e logo está o Partido Laborista. Nestas últimas eleccións aínda están recontando, o sistema é bastante complexo, un sistema por distritos e por número de votos e unhas historias. Levou un atunde importante o Fianna Fáil, que pasou, o Fianna Gael, perdón, pasou de 70 a 40 deputados, pero realmente o que caeu absolutamente derrotado e quedando unha frase moi, moi o día, pasou quizado foi o Labour Party, que pasou de 33 a 6 deputados. Co cal, ábrese un melón, os dous primeiros partidos teñen en torno a 40 deputados, e o Sinn Féin ten 24 agora mesmo, cando tiña anteriormente 10. Vale. Hai outra serie de partidos menores. Bueno, esta é unha enquisa de Irish Times, dous días antes das eleccións, nas cales, obviamente, o de menos é a enquisa, é unha enquisa de Ipsos feita para The Irish Independent, na cal o que máis me chama a atención é a división en clases sociais. Este é o principal periódico en papel da República de Irlanda e vedes a última línea, o marxen de como voten, que está claro como votan, vedes que a última clase social son os farmers. Os gandeiros, a verdade é que non sei como chamarles, gandeiros, labregos, agricultores, chamémoslle como esos que están na última liña, farmer é unha palabra máis acaída, ali cabe todo. Bueno, eu non sei se están considerados como a clase social aparte ou non, pero aí están. Aí está claro, bueno, intuitivamente entendo que estas son as clases sociais superiores por basicamente por como votan, e as outras clases sociais pues van de entendo de maior a menor poder adquisitivo, si eso é a maneira de vivir isto. Pero bueno, chamoume a atención e por eso fixen esta regulación do tema dos farmer, que se tiveran en consideración como unha parte, non? O sea, que realmente teñen o seu peso na sociedade irlandesa. Estos son os números do sector irlandés. Poño estes números porque un pouco logo podemos facer algún tipo de contas sobre calé e un pouco que quero remarcar eu calé a implicación que teñen os gandeiros agricultores co sector de asociacións que hai en Irlanda. Vou falar exclusivamente de dúas que non son sindicatos nin partidos políticos, son dúas asociacións as máis potentes que hai Irlanda, unha que é do sector lácteo e outra que máis generalista do que todo é a agricultura e gandeiría. Bueno,
Vense aí as cifras de facturación, poño as cifras de facturación porque o pago que fan os gandeiros ás asociacións non é en función de unidades vendidas, sino en función da facturación que venden. Entonces, vedes, por exemplo, no segundo apartado, como o leite son prezos, son euros do ano 14 o ano 15, estimacións, bueno, vedes a gran baixada que baixou, que meteu o leite, pasou de 2.000 e pico millóns de euros a 1.700 millóns de euros en facturación. Bueno, con todo isto, vemos xa unha cousa, o sector gandeiro en Irlanda está máis repartido, sendo o sector do leite un sector moi importante, hai un sector de producción de carne tamén moito máis importante que o galego, non hai tanto monocolor, aínda que tamén teño que decir que por primeira vez, estatísticamente este ano, é o primeiro ano no cal Irlanda vai ter máis explotacións de leite que o ano anterior. Desde que hai estatísticas, houbo unha baixada constante, non sei, desde os anos, pois imagina, dos anos 60, dos anos 50, constante do número de explotacións de leite, e este ano, por primeira vez, vai haber unha mudanza. A mudanza debe de ser a que, por unidade familiar, as explotacións de leite son aquelas que teñen máis rendabilidade para os gandeiros. Estos son datos tirados dun boletín que fai IFA, que é Irish Farmers Association, no cal, bueno, pues unha das cousas que se estudian moito e sempre retrotraen todas as cifras económicas ao que o family income, a renda familiar. Entonces, bueno, vedes aquí abaixo, bueno, pues como a renda familiar en vacún de leite é a superior dentro de todos os sectores agrarios de Irlanda. E hai unha serie de cifras na parte esquerda, abaixo, que me chama a atención, que é o avellentamento do que a poboación e a masa social dos gandeiros. Estes días preparando esta charla, lín algún artigo sobre IFA, os problemas que están tendo, veremos agora, pero unha das cousas que máis me chamou a atención é como, por exemplo, estaban intentando abordar o tema, e é un tema xa no cal, bueno, máis interesante para este foro, o tema do avellentamento dos gandeiros e productores de leite, carne, o que fora, non? Bueno, un dos problemas que había era que, claro, un gandeiro empeza a traballar nunha explotación, e cando ese gandeiro ten fillos que poden empezar a traballar na explotación, el ten 50 anos, que é a miña idade. O sea que, basicamente, se teria que estar retirando para deixarlle paso aos seus fillos se lle quere deixar a explotación. Bueno, IFA estaba intentando artellar a nivel europeo algún tipo de axudas ou implementacións para que houbera un relevo xeracional, pero que non implicara mandar o pai ao paro. Porque, realmente, se isto vai ser porque eles non teñen o modelo de medrar, medrar e medrar. Eles queren ser máis, pero eles están traballando con unidades de producción familiares, ese é o modelo que defenden, e vense con este problema, que é un problema que temos aquí, que moitas veces está nunha explotación, o fillo quere empezar a traballar, ou empeza a traballar, pero o pai está en plena actividade, porque, bueno, é unha cuestión xeneracional, aínda que agora somos un pouco máis, temos o fillo máis tarde, pero, bueno, é moi habitual ter fillos entre os 25 e 35 anos, co cal, cando teu fillo ten 25, ti non estás nin de lonxe nos 60 anos e estás en plenitude para traballar. Bueno, refírome a este tipo de cousas porque é até certo punto normal que teñamos esta media edade tan alta con estas cuestións que estou comentando. Ben. Dúas asociacións. Básicamente, son asociacións nas cales non son asociacións. Son apolíticas, por decirlo así, é unha palabra que a mí non me gusta, pero bueno, eles falan de ese tipo de asociacións, nas cales o que se fomenta é un pouco o lobby. É o lobby lácteo, o lobby gandeiro. Eles forman grupos de presión moi amplios, nas cales, non falo de cooperativas, estou falando desta asociación que xurdiu as dúas nos anos 50, esta é unha asociación moi importante, a seguinte ten máis de 80.000 socios, con un orzamento de máis de 12 millóns de euros. Entonces, bueno, quero dicir, son grupos de presión importantes que fan reportes, que están en Europa, que teñen influencia sobre a política nacional e que creo que o que fan é que o sector productor se considere desde o punto de vista social e que teña incidencia na política e que, bueno, en Irlanda, como ocurre case aquí, igual aquí podemos pasar unha xeración,
En Irlanda todo o mundo é fillo de gandeiro, de gandeiro de labrego. Entonces, bueno, pues aquí pasando un pouco mesmo, realmente vemos como como vai perdendo capacidade de actuación ou capacidade de influencia o mundo gandeiro sobre a política e sobre a sociedade en xeral. Os irlandeses este teñen moi claro e a maneira en que actúan é creando estas asociacións que para min o máis sorprendente é como se financian. A financiación das asociacións podo falar un pouco tamén do oscurantismo, porque realmente non é fácil atopar cifras sobre orzamentos, bueno, non é fácil, non as atopei directamente, e de feito hai bastantes críticas de xente que está empezando a ver problemas nestas mega organizacións de oscurantismo en canto a cifras, en canto a financiación, pero o que sí que é certo, e iso sí que está bueno, pois, o mirei en varios sitios, é que a contribución dos gandeiros é prácticamente total, prácticamente todos os gandeiros, todos os productores contribúen a estas organizacións, aínda que agora mesmo hai distensións e hai problemas en este aspecto, e contribúen en función da facturación que teñan na explotación. Non contribúen en función de litros de leite entregados, sino de canto me pagaron por ese leite. E a contribución é unha contribución importante. Este é un recibo do leite dun gandeiro irlandés, no cal, digamos, estos son os menos. E vedes como hai unha serie de contribucións do gandeiro ao que sería as dúas asociacións que acabo de expoñer, que son o Irish Creamery Mill Suppliers Association e Irish Farmers Association, nas cales a contribución é de 1,5% da facturación mensual. O sea, fixen a conto ao revés e exactamente este gandeiro facturou este mes 28.000 ou 29.000 euros e é o 1,5%. Perdón, por 100, acabo de decir mal, por cada 1000 litros, un céntimo e medio. O cal nos levaría a que unha explotación como esta, bueno, pois, dádevos de conta que con estes 28, 30.000 euros, 30.000 litros que se entregaron co pago que se fixo, bueno, pois, se está pagando en torno a 54 euros de asociación. Si queredes extrapolar eso a unha explotación que entregara eses 30.000 litros durante todo o ano, son medio millón de litros, para que vos teñades en conta unha idea, pagaría a INLAC, que é a Interprofesional Láctea Española, menos de 50 euros. Faced a multiplicación e vedes o que sale aí, non? O sea, eses 50 euros habría que contrapoñelos con máis de 600 euros que pagaría aquí. Ademais, hai máis contribución dos gandeiros a outro tipo de asociacións ou de organizacións, as cales tamén pertenecen directamente, como son cooperativas ou como son a que vedes aí abaixo, que é Ornua, que é a empresa participada que pertence ás cooperativas irlandesas, que é a empresa que se encarga da distribución, da venda no exterior de todo o producto lácteo irlandés. Vedes que a contribución é moi importante, está en torno a 116 euros esta explotación con 30.000 litros de leite, é unha contribución importante, e vedes que tamén teñen un apartado de research, que é investigación. Bueno, eu creo que con isto acabo. Esta foi a unha diapositiva que lle puxen os compañeros de Irlanda cando me tocou ali explicarles un pouco que facíamos por aquí, tanto en inglés como en gaélico, Goral Mila Maha Gott, que quere dicir moitas gracias ou mil veces gracias, e quixen, bueno, pues abordar o tema mitolóxico con Braith, o deus celta que di que a mitoloxía que acabou aos pés da Torre de Hércules, onde temos o noso Breogán, que así foi traducido. E pouco máis, eu non sei se cumplín expectativas ou non, podedesme preguntar sobre a miña experiencia, pero, bueno, non quixen poñer o contexto político porque é difícil non entender a cuestión... Hola, que hai? A cuestión asociativa sin entender o contexto político e o que significa para eles eso. Nada máis, moitas gracias. Pois iniciamos o turno e podemos facelo como que irades, pero eu teño algunha pregunta xa e así xa formulo. Eh,
A mí me quedou claro, e xa cando chegou a falar disto, por iso nos pareceu interesante que xa claro tamén, cal é a diferencia exactamente entre as dúas asociacións, ¿no? A Farmers e a ICMCA, ¿no? Que expliques un pouco eso primeiro. A ver se podo. Logo, si podes, claro, xa sei que che pedimos moito. Logo, entendo que as dúas son voluntarias. Sí. Non son de asociación obrigatoria. O sea, me gustaría tamén que explicaras que diferencia hai, que será o que iremos vendo ao longo da sesión, coa nosa forma de organizarnos, hasta onde ti coñeces, ¿no? E logo, a outra cuestión ten que ver con co que fan, porque ti insististe moito que facían lobby e eu supoño e que se definían como apolíticas. E isto ten que ter unha razón que supoño que ten que ver con que, como son moi políticas, se definen como apolíticas. Probablemente. ¿No? Me imagino, porque é evidente que teñen influencia nas políticas, teñen gran influencia política, funcionan como un lobby político, pero son apartidistas, o sea, están por encima dos partidos, ¿no? Entendo que esa é a idea, ¿no? Bueno, vamos a ver, creo que as diferencia e quen forma parte delas. Quen forma parte delas, diría que, bueno, en Irlanda, en un principio hai unhas 150, 160 mil explotacións, sabemos de xente vendo eso, e Aires Farmers ten 80 mil socios. Por dándolle volta ao orzamento e mirando números, o que vin é que as cifras encaixan neses 4 millóns e pico de euros. É dicir, que prácticamente todas as importantes están aí. Eu non sei se hai algunha cousa así, pois eso é como cando pagas unha cousa, como cando pagas o recibo da piscina e logo deixas de ir e siguen cho pasando polo banco. Eu non sei se hai moita xente que é así, pero bueno, non sei se hai un certo continuismo. O que sí que hai, son noticias deste último mes, é que hai revuelo en canto hai determinadas asociacións que están poñendo, asociacións non, conxuntos de gandeiros que non están contentos cos, digamos, estas asociacións. Bueno, pues cuestións de salarios inflados, cuestións de nos pasámolo mal e estos mira que ben o pasan. Bueno, hai noticias que, googleando como din eles, se poden encontrar. A diferencia entre as dúas é que, bueno, IFA é unha asociación que naceu nos anos 50 para ir a todo aquilo que é sector productivo agrario e Irish Cremery é exclusivamente lácteo. Naceu a raíz dunha crise nos prezos do leite nos anos 50, a de mil suppliers, e realmente os fins, en teoría, se ti lees o articulado dos principios das asociacións, son os mesmos, que defensa do sector, crear opinión. Unha cousa que remarca moito é o tema social. É unha cousa que, por exemplo, te vas, non é desto, pero bueno, te vas ao que Fonterra ou Dairy New Zealand, e do investimento que fan eles en temas asociativos, a cuestión de poñer en valor o sector leva moitísima importancia. Estes están aí e o que fan é darlle viveza ao sector a través de medios, a través de influencia na prensa, bueno, ademais de, por exemplo, no caso de IFA, ter oficinas en Bruselas, en Dublín, bueno, pois eso. Fan moitos informes en canto a temas económicos, fan moitos informes en temas económicos e, desde logo, o que polo menos non vin por ninguna parte, son cuestións técnicas desde o punto de vista de agronomía gandeiría. O sea, neso eu creo que non se meten para nada. Dedícanse a política sin ser políticos. O cal, bueno, como dixen ao principio, me parece un pouco difícil, pero bueno, así o fan eles. Non sei se son, contestei, máis ou menos. Tache perfecta, pero que eu quería saber. Eu tamén, casi é unha pregunta, cando foron constituídas esas entidades privadas de descoñecemento, se foron impulsadas desde a iniciativa pública ou surxiron de agrupación de gandeiros, ou mellor? A mí me dan, polo menos, o que linde Irish Cremery é que foi a reacción a un problema que había, sin intervención pública. Sin intervención pública. Sí. Da outra non te podo decir. Dá má sensación, desde o punto de vista de comportamento como colectivo, o que se está dando en Irlanda non é exclusivo de Irlanda, porque outro día nunha presentación en Lugo, bueno, no premio
Aresa, falou ali un veterinario que traballa en Inglaterra, non? Que ahora non me lembro do nome, ti acordas? Non? Pois, falaba de outra asociación creada tamén deste xeito, que é Agriculture and Horticulture Development Board, que tamén está creada e financiada únicamente polas aportacións dos gandeiros. O seu principal obxectivo é tamén o de actuar como lobby para representar eses intereses dos gandeiros, pero ademais presta un montón de servicios, desde o punto de vista tamén productivo, da alimentación animal, de mellora xenética, para o sector produtor asociado. E parece ser que ten unha dimensión importante, o que si está claro que aquí en Galicia todos sabemos que eso non existe, non? Aquí o máis parecido, pero desde o punto de vista do laboratorio para a prestación de servicios sería o INLAC, non? Non o INLAC, perdón, o LIGAL. No. Sí, pero bueno, pero non xoga, ten nada que ver, non xoga ese papel. Non eso é. Nada máis. Outra cosa que pudera xogalo, pero non xoga ese papel de no. Que están xogando estas. Do LIGAL con a diferencia que foi promovido pola administración pública. Bueno, hola. Eu ia precisamente a iso. Eu son Daniel Anero, pertenzo ao Grupo de Investigación Instagram da USC. Quería facerche unha pregunta, porque hai unha cousa que non me quedou claro, porque non entraches na túa presentación, pero sí que no, digamos que no guión que puidemos ver, literalmente dixo o papel relevante que xoga a industria transformadora do leite e o carácter cooperativo da industrialización e comercialización, non? Quedoume aquí claro que falabas de que os productores tiñan, por exemplo, as cooperativas, dicías, teñen unha empresa que se encarga das tarefas de distribución. Pero quería un pouco que nos deras unha imaxe da cadea, non? Da cadea, vale. Digamos, de integración de actividades verticais, non? Da fase, non me quedou claro, supoño que sí, non? Se a fase de transformación, de industrialización do leite, é tamén unha cuestión que está nas mans das cooperativas, non? Ben, explícoche como está a cousa agora mesmo lá. Na República de Irlanda, basicamente o 100% do leite é recollido e transformado por cooperativas, con salvedades importantes. Coméntoche. Ou podemos dicir, era transformado por cooperativas. Basicamente, os que recollen, a gran diferencia con Galicia, transforman. Date de conta que na República hai o doble de leite que hai en Galicia. O leite de España é o que hai na República, máis ou menos. 5 e pico, 6 millóns de toneladas. Pero hai dúas cuestións importantes a ter en conta. E é que as dúas principais cooperativas xa non son cooperativas. Ou son cooperativas en menor termo. A principal, que é Kerry, que lle deu o nome a esta manteiga que vemos de Kerry Gold e estas historias, está participada nun 14% por socios cooperativos e o resto é capital externo. Vale? Digo que ten importancia en volumen, agora diremos máis ou menos os volumes, e a segunda principal cooperativa recolledora de leite e transformadora, que é Glanbia, que é Good Food, bon alimento en irlandés, esta empresa ten un 60% de masa cooperativa e o resto é capital privado. Non me preguntes por qué, pero bueno, eso é o que. Entre estas dúas grandes cooperativas están manufacturando en torno a un 40% do leite de Irlanda. O cal as cousas van mudando e había runrunes de, de reunificacións e de eso. Dito isto, realmente os gandeiros, o sentir que vin os gandeiros síntense como parte da industria. Ali cando falas da industria, ninguén está falando de leima, de clas ou de feiraco. A industria é todo, e así o entenden. A industria é dende a erva até a manteiga que chega ao mercado de Frankfurt ou de Chicago. Eso é industria. E os gandeiros se ven moi parte da industria. Non sei se iso é bon ou malo, pero eles se ven moi parte da industria. De feito, é unha cousa curiosa e que a mí me chama moito a atención. Prácticamente nunca, bueno, nunca é o todo, non existe, pero bueno, é raro escoitar falar de precios, aínda que teñan agora mismo, creo que teñan os precios máis baixos de Europa. Eles son contribuidores a unha industria e en función de como lle vai a esa industria, da cal son propietarios, a eles lle vai ir mellor ou peor.
É así como, polo menos o meu sentir, o sentir que interpretei eu falando con gandeiros, falei con bastantes, non? Entón, bueno, o tema do precio, eles teñen montado un sistema de produción, que é un sistema moi resilient, que dicen eles, moi resistente, pero bueno, veno así. Base cooperativa, sí, base cooperativa, en servicios é prácticamente todo base cooperativa, e logo o que teñen é o Estado ten unha potencia moi grande desde o punto de vista de extensión, desde o punto de vista de investigación e desde o punto de vista de ensino, aínda que hai algunha escola privada, o Chogos, que é o instituto onde estiven eu as dúas veces, que non depende do Ministerio, que é unha especie de instituto con un orzamento aparte. Chogos, non me acordo se ten un orzamento de casi 150 millóns de euros, que é unha auténtica salvajada, e fai estas tres cousas. O que extensión, moi importante, educación, as escolas agrarias dependen deles, e os centros de investigación. Chogos en gaélico quere decir enseñar. Mira, eu non comentaxes absolutamente para nada, ou polo menos eu non me enterei, se hai sindicatos... Perdón, bueno, eu son José Turner, a meña historia está relacionada con Leime, actualmente son empresario do sector agroalimentario e presido a Asociación Galega Terra e Leite. Mira, non mencionaches para nada o papel dos sindicatos. Chegaches a ver algo por ali, por compararlo con aquí? No, eu o que vin é que as grandes protestas, non o sei, digo non o vin. O que vin é, igual hai xente aquí que pode aportar máis sobre iso, porque a miña experiencia é a que é. O que vin é que, por exemplo, as grandes protestas en Bruselas, non sei se estaban lideradas ou non, pero, bueno, por exemplo, IFA xogaba un papel moi relevante, moi importante, o que é Irish Farmers Association. Non sei, probablemente supoño que sí que haberá sindicatos, obviamente, pero, bueno, non descoñezo o tema. O sinto moito, pero non o coñezo. Son Roberto García, son o secretario xeral de Unións Agrarias, e eu da exposición ábrenseme tres interrogantes, algún deles que incluso me parecen contradictorios. O primeiro deles, chama a atención que a cuota, a asociación, sindicato, lobby, o que se queira chamar, poda ir nun recibo do leite se non hai unha afiliación obrigatoria. Aquí probablemente case sempre que levamos o recibo do leite, sea da industria que sea, pois o facemos vía extensión de norma, de xeito que terminámoslo convertindo de xeito obligatorio. Axo non unha lei que lle dé cobertura, tanto se pese a estabilidade, entendo tamén que se dá unha certa estabilidade da pertenencia do gandeiro a esa industria para facer unha cuota obligatoria nese sentido. E, polo tanto, entendo que esa parte ven regulada por unha tradición ou por unha norma, por unha extensión de norma. O segundo é a contradición que se produce nunhos datos, inda que non era o núcleo central da exposición, que chama poderosamente a atención. Un crecemento importante da producción neste momento en Irlanda, curiosamente, cun incremento de producción tan importante como é a máis grande de toda a Europa, aparellada cunha facturación incluso inferior a antes dese incremento e cun incremento de gandeiros que se incorporan á actividade. A verdade que é unha cuadratura do círculo difícil de explicar. E o terceiro, que do modelo de simbiosis que se dá entre o gandeiro e a industria, a pregunta é se está dando aí unha especie de modelo de integración do gandeiro dentro da industria cun cobro indexado a unha transparencia de participación en beneficios, que sin ser un modelo cooperativo pudera ligar o precio a unha parte fixa, ligada probablemente aos costes imprescindibles da explotación, e implicándose ca industria nos posibles beneficios. E sin ese modelo de indexación, que participación ten a distribución? A distribución ten a mesma importancia na determinación do precio que se está dando aquí, ou aí a industria é a que lle pon o precio ao produto
e, polo tanto, ten capacidade de incidencia sobre o precio final ao consumidor, porque chama a atención que o problema de precios non teña trascendencia, non teña debate, sendo, como dicías, que é dos precios máis baixos de Europa, non? Ben, contesto che a esta. Cota recibo leite a filación obrigatoria? Non o sei. Eu o que quería recalcar era a cantidade. Como vai eso? Me parece no, no, a cantidade pero importante moi relevante. Non, non, pero o importante é que vai no recibo do leite. Non, non, xa, pero bueno, pero eu, vale, vai no recibo leite, concordo contigo, nos agora estamos pagando a cota INLAC, o que quero é comparar cantidades. Cantidades, o que quero decir é que bueno, que as asociacións son fortes en tanto en canto teñan recursos. Eso está claro. Era eso. Bueno, incremento de producción tal y como se están dando as cousas en Irlanda. Para ben ou para mal, Irlanda ten un plan e poden estar equivocados ou non. E o plan é o que? E é producir máis leite de aquí a 20 anos. Eles o teñen claro. Reconversión de gandeiros de carne en leite e gandeiros, sobre todo, de ovellas en leite. Que a día de hoxe a rendabilidade no leite non é a que se desexa, de acordo, eu creo que teñen agora mesmo os precios máis baixos de Europa, eh? Pero si vemos os datos do ano 14-15, gañaron moito diñeiro. O sea, realmente a rendabilidade foi moi alta, tiveron precios moi altos. Bueno, xente que ten unha estrategia na cabeza, son, bueno, que son así de raíces alemanas, eu creo que me gañan a cabezos, O sea, non os moves, O sea, non os moves porque realmente teñen o claro, fixo, e este é o noso modelo, e aí vamos, e hai todo un aparato mediático de bueno, non se te ocurra facer un proxecto en nada que non se estea ligado con benestar animal, producción de erva, producción de leite a baixo custe, custe. Eles o que queren é ter un sistema moi resistente a baixos prezos. E probablemente teñan un sistema máis resistente. Logo, con respecto ao que me dís no último punto, sí que tes, o sea, intuitivamente eu percibín eso, como o gandeiro como un provedor de materia prima que bueno, pois que está aí e que basicamente tipo cooperativa integrada, non? Deu unha impresión, porque realmente os fui moi sumisos os que vin aí. Conformación de prezo. Expliquei no outro día en... Estiveches en Lugo? No, expliquei no outro día en Lugo. O prezo que dá a industria a touro pasado. É dicir, o prezo que dá a industria está indexado. A industria en Irlanda, un 70% do leite vai para exportación. Entón, eles indexan o prezo a un índice que chaman PPI, que é o Purchase Price Index, que o precio, digamos, ao beneficio que van ter os produtos que venden eles no mercado exterior. Ese é un índice, non me digas como conforman, pero bueno, supoño que o fai a propia Ornua, e con ese índice cada cooperativa conforma o seu prezo, con variacións dependendo de que tipo de producto fan. Pero o prezo é a posteriori, O sea, non é o... A mí foi unha cousa que, bueno, pues que non é que me chamara a atención, pero, bueno, é así. É dicir, teño aí recortes de xornal, 12 de setembro, as cooperativas conforman o prezo do mes de agosto en base a un PPI do mes de agosto. E ese prezo se estaba conformando a mediados de setembro. Co cal, as cooperativas daríanlle o precio gandeiro sobre mediados de mes, pues, coa mitade do leite do mes entregado e o mes anterior, por suposto, tamén. Iso é o que vin. Mais. Vou aproveitar, bueno, eu son Enrique Saez, non o dixen antes, pero son o presidente da Fundación Juana de Vega, pensei que a maior parte da xente me coñecía. Tamén, como hai xente de fora, quería aproveitar para decir que sempre me esquezo estas cousas, porque sempre penso que a Fundación Juana de Vega é ben coñecida. Por lo menos tres características que ten. Logo falarei de Irlanda. Primeiro, é unha fundación que vive do patrimonio. Temos un patrimonio que nos deixou doña Juana de Vega, que morreu alá por 1872, e seguimos funcionando co carrín daquelo, que nos costa, esa parte costa nos bastante máis traballo a veces que facer labor social, non? En segundo lugar, somos unha fundación que non está vencellada a ninguna empresa.
moitas fundacións, son as fundacións do banco tal, da empresa cual, nos en ese aspecto temos unha certa independencia porque non estamos enseñados a unha empresa, ¿no? E en terceiro lugar, intentamos que o país mellore, tratando de botar unha man a actividades productivas, porque normalmente sempre me critico que en España as fundacións pensase que son para alta cultura ou para caridade. Bueno, nos tratamos de facer que as cosas melloren un pouco. O sea, en ese aspecto somos unha fundación un pouco peculiar. Volvendo a Irlanda, eu o que penso de Irlanda, e que o que pensades todos, supoño, é que nos leva moita vantaxe, ¿no? Porque leva moito tempo estruturados. Non somos un país en isto, en outras cousas, bastante desestructurado. Aquí, o cambio do sector, nos entramos na Unión Europea con unha porcentaxe de población activa no sector primario do casi de un tercio da población, cando Irlanda debe ter o 4% ou 5%. Claro, nos fixemos, entramos nas condicións malas, na medida en que o país... Nos non somos Irlanda. As vacas e as ovellas non son parte da nosa identidade nacional. Eles tamén teñen as ovellas, son moi importantes para os irlandeses tamén. Non comen peixe para nada, só comen carne, leite, cosas destas. Claro, nos, sin embargo, o que negociou esta historia en España era un tío que lle preocupaba os tomates e as laranxas. Sí, non, así estamos, non? E eu teño unha propia experiencia de distancia, non? Xa contei algúns, non? Eu tive a sorte, a miña familia fixe un esforzo, incluído algún tío que botou unha má a meu pai, e como vían que sacaba boas notas, mandaronme a Irlanda a estudiar nos anos 60. E a segunda vez, nos 65, aí, máis de 50 anos, percorrín o suroeste de Irlanda con dous rapaces, un irlandés e un francés, en bicicleta, e como non teñamos diñeiro, pois dormíamos nas granxas. E claro, eran granxas de 40 vacas. Claro, viña de Galicia, ¿no? Ainda que era da Coruña, non sabíamos ben como, bueno, o rural estaba presente de estudiar en Santiago, xa estaba empezando a estudiar en Santiago, está en primeiro de carreira, e claro, veía, pues non sé, a xente coa vaca, que iba a feiria, e aquilo sorprendeume. Es decir, vivían mellor a xente das granxas de 50 anos que o que vivían moito da xente que vivían en Dublín. Entón, é outra estructura, e Lébanos está moi estructurada en parte de identidade nacional, é un país de vacas e ovellas, en parte a división dos partidos, e que hai algúns que non admiten aínda a división do norte. Non sei se o Sinn Féin, creo que debe ser, algún outro, porque eu, cando estaba ali, non existía o IRA, pero o señor da casa onde estaba, eu que era nacionalista irlandés, e que cando non tiña, necesitaban estudiantes para ganar diñeiro, en verán, pero en inverno falaban gaélico, era da zona de Kerry. E díxome no ano 65 que o IRA volverá. E volvemos no 69, colocando unha bomba no centro de Dublín. Pero bueno, esa é outra historia. Irlanda, esa división existe, ainda hai algúns que non están dispostos a asinar que un trozo do país non é do país. Pero en canto ao medio rural, aquela experiencia miña, aquela cata que estive unha semana dormindo con xente que me daban leite, me daban cousas para desayunar, e que eles tiñan un nivel de vida, o sea, tiñan coche, tiñan frigorífico, tiñan lavadora, os rancheiros no ano 65 ali xa eran un sector estructurado. E é moi difícil improvisar, non? Nos estamos, pois, correndo un pouco, encima non somos unha prioridade, en ese aspecto, non? E, bueno, lo que sí temos é que estas experiencias nos poden servir un pouco para reflexionar e tratar de facer cousas en conxunto, xa que non temos demasiado apoio, non? Bueno, nada máis. Bueno, non podo dicir nada ante iso, que sí, que son unha prioridade, por suposto, e aquí non o é a nivel estatal, debía de selo a nivel galego, que tampouco é, por desgracia, pero ali sí que son unha prioridade, e bueno, probablemente estuiches na zona de Kerry nos poucos gaelag, que como dixaban eles que quedan, pero bueno, o tema da lingua é iso. E o tema que dís do norte,
non é que haxa partidos que non o recoñezan, é que está na Constitución irlandesa. O sea, non somos aínda unha república. O sea, quería ver marcadamente eso, que non é unha cuestión partidaria, é a Constitución a que di eso. E é un dos conflitos que tuveron sempre coa amiga Maggie, con Margaret Thatcher, ¿no? que ella se dicía, hai que quitar eso da Constitución, ¿no? Sí, exactamente. No, foi por eso, sí. Viviana. Hola, eu son Viviana Martínez, son antropóloga no grupo de investigación de estudios sobre reciprocidad na Universidade de Barcelona. E eu quería preguntarche un par de cuestións. A primeira, bueno, parece moi interesante isto que comentabas agora de esta reconversión de carne a leite, que decías que se plantexaban cun sistema moi resistente a baixos prezos. Non sei se poderías comentar algo máis sí. En que consiste. E despois, casi ao principio, chamoume a atención. Bueno, é algo que me interesa. Cando falabas do orgullo que teñen de ser gandeiros ou labregos. E non sei a que... Se podes comentar a que... con que os relaciona, non sei se ten que ver con isto que comentabas anteriormente de que se sinten parte da industria ou está tamén unido a outras cuestións, pareceme, bueno, a min é algo que me interesa, non sei se vale. Podría comentar. Mira, o tema de baixo prezo, bueno, pois a seguinte, bueno, el eso que teñe un sistema de producción de leite, non vamos a entrar en detalles, porque non é igual que un pouco lonxe, pero bueno, teñe un sistema de producción de leite que digamos que a ver, fago un simín, eles teñen un coche pequeno que vai sempre a pouca velocidade, pero que saben que aínda que suba moito a gasolina ese coche van poder mantelo. Entón, bueno, eles teñen unhas vacas que producen moito menos leite, teñen un sistema de alimentación que está baseada en pastos, co cales eles son capaces de aguantar prezos, digo estruturalmente os gandeiros, ¿no? Prezos menores. Sendo conscientes de que cando se dan circunstancias de mercado nas cales hai prezos de leite alto e insumos baixos, como aconteceu hai pouco tempo, hai poucos anos, eles están perdendo posición na carreira. Pero o problema é que eles perden posición na carreira, pero cando chegan eses prezos baixos, eses que colleron posición, poden esnafrarse. A ver se me entendedes. Entonces, claro, cando ven aquí xente, e esta é unha discusión que tiven ainda entonte en Madrid, cando ven aquí xente a decirnos, no, é que o sistema mellor é o sistema de meter vacas a toda velocidade, 50.000 vacas nunha granxa e facelo todo. Sí, eso está moi ben, o sea, eso está moi ben. Pero estamos falando de dúas cousas diferentes. O sea, eso non ten nada que ver unha granxa en Arabia Saudí con 10.000 vacas que hai detrás un señor que ten unha inxente cantidad de diñeiro e que aguanta o que sexa a unha estrutura familiar que ten que aguantar e o que ten é basicamente o diñeiro que ten a familia. Ben, entón, eles van a ese tipo de estruturas. Ti ves as explotacións en Irlanda e parecenche, bueno, como Nova Zelanda, eu tamén vivín en Nova Zelanda, e parecenche as cousas que dicir, pero é imposible que aquí, estos son cabras, non son vacas. Eu veixo as vacas que temos en Mabegondo no centro, e digo, joder, cada vaca destas son dúas irlandesas. Pois, bueno, é un sistema moi respetable e que funciona ben. O orgullo, e por eso empecé a primeira parte da película por aí. Irlanda identifícase moito coa agrícola gandeiro. E Irlanda non quere perder os seus sinais de identidade. Eu creo que quedou plasmado no que dixen. Para eles é un orgullo ser gandeiros, porque ademais é un signo de identidade do país. E eu creo que van un pouco por aí os tiros. Que ocurre? Que digo todo isto sendo consciente de que a situación que decía o presidente vai mudando, porque en Dublín xa hai 1.700.000 personas vivindo. E en Belfast hai casi 500.000. Entón, quero dicir que esas cousas van mudando e eles son conscientes. Ahora que ese orgullo de ser gandeiro sí que o vexo e é algo que aquí empezas a ver e eu creo que foi un dos grandes logros das movilizacións. O marxen da cuestión dos contratos, dos diñeiros e tal, eu creo que foi un dos grandes logros da movilización que houve en setembro en Galiza foi o de poñer, decirlle á sociedade galega somos gandeiros e somos normales. E somos xente desta sociedade.
porque estamos fartos de ver fotos na prensa, na cal o gandeiro, un pobre desgraciado, ou un, en fin, non vou decir barbaridades, pero bueno, eu creo que os que estamos aquí nos entendemos. Poñer en valor a profesión e poñer en valor e que detrás de eso hai familias e hai xente que vive e que probablemente viva moito mellor que xente que está na Coruña ou en Vigo, no paro ou facendo traballos, bueno, que vos teño que explicar, os que sodes máis novos, non? O sea, Bueno, eu son Óscar, son gandeiro, mas son presidente dunha asociación de mazaricos que creamos hai 7 ou 8 meses. E, bueno, chamaba a atención que falabas de que en Irlanda querían producir máis leite, pero aí recalcas moito o tema de custos, non? Vai ser en base a pastoreo, pero como van facer producir ese máis leite que falabas en 20 anos que vai ser un aumento moi importante? Sí. Aquí en España está se primando, como se liou unhas noticias recientes en Navarra, unha explotación de 15.000 vacas, 20.000 vacas, que aquí poden arruinar con marcas enteiras. Poden mandar máis esa explotación que 40, 400 explotacións que viven no teu concello. Se van ir a algún base eso ou un base ao pastoreo, como siguen, va, porque... E depois quería saber tamén o tema do relevo xeracional, como están levando aí. Porque aquí, cada un tes un fillo ou tres fillos, os gandeiros, motivanos para que vayan sacar unha carreira, que vayan ser abogados, que vayan ser tal, pero... Gandeiros ninguén quer que sea, porque parece que o resto está mellor visto. Non é xa que a sociedade o vexa así. Nós queremos facelo ver tamén así moito. Eu creo que é un problema moito que temos tamén. Nos. Vale, mira, contesto, che. É o que dixen antes. Hai un plan e ese plan se sigue. E hai presión para que ese plan se siga. Eles están por unidades de producción. Creo que a granxa máis grande de Irlanda, date de conta, Óscar, en Irlanda tes 1.100.000 vacas de leite. En Galicia hai 350.000. Producen máis leite por unidade producida, pero, bueno, producen o doble de leite do que producimos nós, non? Pero nese 1.100.000 vacas de leite, a granxa máis grande de Irlanda creo que ten 600 vacas ou 400 vacas e é unha excepción. O sea, son granxas moi de estrutura familiar. Siguen tamén un pouco o modelo francés, con salvedades, Francia é un país moito máis grande, no cal, por exemplo, ligaron, creo que foi unha das cousas que aquí foi terrible, ligar a cuota terra, que non se fixeran mega explotacións, nas cales ten que ir todo conxunto. Bueno, había un plan, e o plan era ese. Reconversión de granxas de ovellas e de vacas en vacas de carne en leite se está dando. Dixen antes que por primeira vez é o ano que vai haber máis granxas que o ano anterior. E logo sobre o tema das mega granxas, bueno, xa expliquei antes, o sea, decir, eu non creo neso. Teñen mala prensa. O sea, non hai, se les noticias por aí, non teñen boa prensa estas mega granxas de grandes dimensións, e de feito hai empresas que están empezando a ver un valor, valores que se chaman intangibles, o ter as vacas fora, igual non pacendo, pero bueno, digamos, creando valor para os urbanitas que lles gusta todo isto. Preguntachesme algo máis, a segunda, que me dixeches? Ah, relevo xeracional. Bueno, é un problema polo que dixen anteriormente. Estamos xubilando a pais que están plenamente activos. Así a todo, quero dicirte que a masa de xente que hai no rural irlandés non é a que había hai 30 anos, pero é moi superior a que hai aquí. E ese orgullo leva a que haxa moita xente estudiando temas agrícolas nas escolas agrarias. Mira, por exemplo, ano 2009, recesión en Irlanda. Irlanda foi intervida por 80.000 millóns de euros. Un país, a España, deixaron 100.000, non foi intervida, un país que 10 veces a nosa a economía española, 10 veces menos. Bueno, pois nese ano, Chogos agradece ao goberno irlandés implementar 11 postos de profesor para escolas agrarias, porque había moita demanda de xente que quería estudiar en escolas agrarias. Eso significa algo. Ou cando hai 2 anos estás en París, e en París, no congreso que teñan ali, 3F, un congreso de la francofonía que chaman, dos 700 que estábamos ali, había, non te xaxero, polo menos 500 personas por debaixo de 30 anos, e das 500 personas, algo que dixo antes Tito, un 60-70% eran mulleres. Un congreso exclusivamente de temas técnicos e agrarios. Es decir, algo se move por aí. Aquí non debemos de ser tan diferentes. O que pasa é que creo que non estamos sabendo tocar a tecla. Eu creo que hai futuro e por aí fora hai futuro.
Entonces, bueno, é un pouco eso tamén por levantar un pouco ánimo, non? Porque se falamos do precio do leite, non faltamos. Bueno, sou Chelo, sou gandeira, dende hai 5 anos incorporeime á explotación, unha cuarta parte da nosa producción sacámola directamente ao consumidor. Bueno, quero pedir disculpas porque cheguei un poquinho tarde ao faladoiro. Perdona. Un poquinho. Dito isto, chamou a atención que dices que a comercialización é a través de cooperativas. Sí. E que o 60% é de exportación. Quixera saber... Ou máis. Bueno, que tanto por cento vai transforma a esas cooperativas? Porque, claro, aquí temos un déficit de transformación evidente, entre outros múltiples problemas que temos. E despois facía esa incisión de que, bueno, traballa moito que a extensión, educación e investigación. Bueno, a mí sempre que me falan por este, do problema que temos os gandeiros, eu creo que digo sempre que unha gran parte de educación, quero dicir que temos un déficit de querernos a nós mesmos, cultural, non? Entón, quixera saber como tratan este tema desde a educación. Vale. Vamos a ver. Cooperativas. Sí. Un dos dramas que temos en Galicia... ao marxen do tema do prezo, da terra, todas esas cousas, é que o 25% do leite que se está produciendo en Galicia non se transforma en Galicia. Eso é un drama. En Irlanda, como podes comprender, o leite non sale en cisternas, un chiste malo, porque non lles queda máis remedio, igual que en Nova Zelanda. Eu non sei se tamén a fame apreta e, ao final, os grandes exportadores están cada un. Entón, como ali as cisternas van mal, pois transforman todo, o sea, transforman absolutamente todo. O mercado interno irlandés ven sendo parecido ao galego. Temos cifras moi parecidas. Nos en torno a mitade deles, de poboación e de produción, pero nos o que pasa é que sí que temos cisternas. Non sei se afortunado ou desafortunadamente, pero bueno, as nosas circunstancias son as que son. Bueno, eles teñen que transformar todo. E en que transforman? Eles consumen en torno a un 12% do que producen a República, e o resto teñen que mandalo ao mercado exterior. No mercado exterior, como funcionan, é a base de leite e queixo barra. O que pasa é que non son tan commodities como eu pensaba, porque eles están vendendo, por exemplo, Kerrygold, esta marca de manteiga que veches aí, que coñecedes, é a marca número un de manteiga en Alemanha. Kerrygold é a marca número, a primeira marca de importación en Estados Unidos, que non é broma. Quero decir que exportan, pero non só exportan commodities. Todo isto de que ven acompañado. Vamos a ver, ti vas a calquera embaixada irlandesa e están, outro día falaba con unha persona de Nestlé e me dice, no, é que os irlandeses é que están che vendendo leite en calquera embaixada do mundo. É dicir, é así, por exemplo, estes están agora mismo, mira, acaban de comprar Telepizza. Compraron Telepizza en decembro. E a través de Telepizza están metendo queixo aquí. A gran diferencia é que aquí nos centros, nos geriátricos, nos centros que pode ter algo que ver ca Xunta, temos non marcas ni siquiera gallegas, sino que as temos foráneas. Quero decir que é un apunte nada máis. Vale, son... Bebo do público e ata as tres me debo. Ata as tres me debo ao público, entonces non podo tampouco. Bueno, a que quero dicir? Educación, transferencia de tecnoloxía, investigación. Pois todo eso vende lonxe. Eu xa te digo, no ano 90, cando estiven ali, estaba nunha escola agraria, nunha zona das máis deprimidas de Irlanda, en Ballygeis Agricultural College, en Cavan, a 3 km da frontera con Irlanda do Norte, e tiñamos unhas instalacións que moitos dos rapaces xa quixeran a súa casa. Os rapaces irlandeses se daban ali. Date de conta que había un que era un marcado, que era único, que era fillo único, pero os demais eran todos 7 irmáns, 8 irmáns, 9 irmáns. Entón, bueno, ali estaban como querían. É dicir, é simplemente ter un plan e decir a donde vamos. A ver, contoche. Moore Park, onde estiven agora, é o centro de referencia mundial, podemos decirlo, en temas de pastoreo. Había 9 investigadores en tema de producción de leite. En Mabegondo non somos moito máis. O que pasa é que o problema ali era que era o máis novo era da miña
O máis vello era da miña idade. Os demais eran novos. Pero o problema está en que debaixo desos investigadores había 9 postdoc e 40 doc. 9 postdoctorandos e 40 doctorandos. 50 personas que realmente o que dan é unha potencia de investigación brutal. Nos non temos eso. Pero é que esa xente non costa nada. Que coño vai costar un investigador ao cal lle pagas un doctorado 100.000 euros en 4 anos? Son 25.000 euros ao ano. Dos cales de matrícula na universidade paga 5.000 e o resto o gasta ali en Fermoi. É como estar en Betanzos e que che den, pois eso, 1.000 euros o mes ou 500 euros. É dicir, o goberno irlandés ten un plan e teno clarísimo. E con ese plan o que está dicindo é, mira, eu estou xerando coñecemento porque obviamente o coñecemento que o xenera é eses investigadores que están dirixindo teses, é, e ademais, logo, cando esta xente acabe, xa pillarei os 2 ou 3 que me interesan. É un pouco esa historia. Non ten moito secreto. O dramático é que deses que había ali, un tercio eran de fora. Había unha holandesa, un xaponés, unha chica de Taiwán, un francés, unha italiana, 7 españois. E claro, de coña digo ya ao que era mío partner meu ali, digo ya, oye, que vos somos, ¿verdad? El se escarallaba de risa e dice, si sois boísimos. E claro, cando un apply, unha solicitude de 20, 13 son españois, home, tontos non sodes, sodes igual que os demais, pois o normal é que veñan pa aquí. 7 de aquí. Aquí a xente non ten onde caerse morta, ese é o problema. A nivel de investigación, bueno, ainda estive esta semana no INIA e eu salí, bueno, isto está quedando a nivel Vietnam. O sea, no, entonces, pero é falta de vontade, porque iso non costa diñeiro. O sea, que me digan a mí canto costan esas becas. É que non, é que eso, pero bueno, é así. E eso vai conformando todo un tecido, no cal, bueno, pois ao final ves que estas cousas, bueno, pois non teñen arreglo en 2 días, pero hai que poñendo. Onde se pode estudiar gandería de leite hoxe en Galicia? O ano pasado me parece que en Sergudixa non daban o curso. Non sei se este ano dan. É que non se pode estudiar, eh? Entonces... Sí, vale. Mais. Que tal? Bueno, eu estou aquí en calidade de xornalista hoxe, tamén son estudante do máster de Historia Contemporánea na USC. Eu, bueno, xa avanzaches un pouco agora co tema da educación, pero, bueno, en resposta a túa pregunta de cal é a tecla que se podería tocar en Galiza, non? Eso que estamos tentando descubrir. Agora, a min gustaríame saber, aparte de en termos de investimento en educación, non? Como xa comentaches, como sobreviviron a crise financeira de 2009 en Irlanda, non? Neste sector, se podes ampliar un poquinho máis? Bueno, este sector foi un dos que mellor sobreviviu, digo, a nivel Irlanda, vamos a ver, os países anglófonos teñen un paraugas que non temos aquí, eh? E querades que non, o tema de sair do país sin ter idioma costa moito. Eles teñen un paraugas, é un país pequeno, son 4 millóns de habitantes, tiveron unha burbulla inmobiliaria e sobre todo un problema de bancos importante no ano 2008, estiveron rescatados. Logo comento un pouco o tema do crecemento e injusticia, pero a cuestión é que eles son un país de emigrantes, o que pasa que emigran a sitios onde hai, é dicir, Australia, Nova Zelanda, Estados Unidos, Canadá, son destinos habituais dentro dos irlandeses. E teñen unha mentalidade moito máis, bueno, pois, estaba agora retornando xente, Sobre o tema da crise, e a crise que superaron, bueno, que antes non comentei, Irlanda creo que da UE15 é o país que máis medra agora mesmo. O ano pasado tivo unha cifra de crecemento dun 6%. Bueno, acabades ver os resultados das eleccións, o partido no goberno tiña, o Fianna Fáil tiña 70 deputados, os laboristas 33, ou entre os dous tiñan máis de 110 dun parlamento de 150. E quedou un con 6 e outro con 40. Que tomen nota. Por que? Irlanda medrando un 6%, este ano tiña 70.000 personas máis en casa. É dicir, eu creo que ese é un drama para toda a sociedade, para as socialdemocracias, o sea, que se lo miren, porque desde logo así non vamos ben. Entón, bueno, o sector gandeiro é un sector
En xeral bastante resistente, eu creo que se ve aquí tamén en Galicia, en xeral, aínda que vaya paulatinamente a menos, é un sector que aguanta bastante ben esas crisis, eu creo que tamén ten unha facultade de aguante máis amplia que outros sectores, sobre todo cando o investimento que tiveron foi realmente pouco, Os inmobilizados que ves nas explotacións non son moi grandes. Entonces, eso lles dá unha capacidade de resistencia maior que outros sectores. Sí. Bueno, tenían ahí. Bueno, o impacto da crisis financeira afectoulle pouco porque o nivel de endeudamento que tiñan con respecto a outras explotacións, claro, como o caso de Galicia, é moi inferior, non? Volvendo un pouco ao que falara Roberto sobre o tema das circunstancias que se están dando, caída dos precios de leite nos mercados internacionais, a reconversión de explotacións gandeiras de carne e de ovella tamén para a produción de leite, claro que ten que obedecer a un plan, pero ten que obedecer a un plan que responda a unhas expectativas sobre evolución futura de precio de leite e tamén da capacidade de seguir tratando de reducir costes de producción. Aquí en Galicia o que se está falando é precisamente de o peche de explotacións, pero quizás non se está, non se manexan esas mismas expectativas ou non se ten desde o punto de vista dos produtores, dos gandeiros, esa capacidade de controlar os costes, de incidir na reducción dos costes, e ao mellor non se creen tamén as expectativas de crecemento futuro dos precios do leite. É verdade que no sector leiteiro existe unha gran volatilidade, vai existir máis nos precios, pero analizando as tendencias a longo prazo do leite, como de outras materias primas, esa tendencia sempre é a positivo. Pasa que hai que ter, é crecente, pero hai que ter a capacidade de aguantar os envites derivados destas circunstancias de mercado que fan pasalo mal aquí en Galicia. Tamén ali, en Irlanda, porque eu estuve navegando un pouco nas páxinas web destas dúas asociacións que ti mencionas, e uns temas recurrentes son os temas dos precios do leite. Logo, tamén eles están preocupados por esa circunstancia coyuntural de mercado, ¿no? Nada máis. Bueno, no, simplemente que sí, o que voto, o que sempre digo que, bueno, estarán equivocados ou non, pero polo menos teñen un plan. E hai unha cousa que a mí me chama poderosamente a atención, e é que o negocio do leite é un negocio de volume, e aquel que perde volume, perde negocio. Entón, si estamos caendo na tentación, con isto non quero dicir que igual a Unión Europea se lo tiene que mirar, pero como se xamos nosos que dunha parte, digamos, non vamos frenar a produción de leite ou non vamos producir leite, ese oco vai ser coberto por outros. Eso teño clarísimo, non? É un negocio de volume e, bueno, o gallá descubramos mañán vender o litro de leite a 3 millóns de euros, pero creo que eso non existe, non? Entonces, bueno, pues... bueno, eu un pouco para, non para pechar, pero, bueno, alguna cuestión que quería comentar en relación con isto e en relación con o que comentaba agora Andrade, non? Porque un pouco a impresión que das é que o comportamento político nas últimas eleccións en Irlanda e as circunstancias económicas son as dun país da Unión Europea, como España, ou como Grecia, ten o mesmo tipo de problemas, non? E de cambio político. E as queixas sobre a casta dos que gobernan as asociacións tamén funcionan da mesma forma. Era un pouco a miña conclusión. O sea, estamos todos no mesmo sitio e vivimos no mesmo mundo e no mesmo momento, non? Donde está a diferencia? Que a mí me chama moito a atención e que é relevante co que aquí queremos discutir. Xustamente non está o plan que ti mencionabas e que tanto nos chama a atención, ¿no? Es decir, de que queren aumentar as explotacións e a producción de leite, no fondo non é un plan económico, é un plan de país. E é un plan que non se basa, como aquí, na lógica de do progreso continuo, mellorar sempre, ter máis e máis e máis, sino de saber que o mundo, en términos de desenvolvemento económico, está parado, como está Xapón desde hai 20 anos, e non viven peor, ¿no? Por tanto, se trata de aproveitar o que temos e repartilo, e producir máis, pero... Porque aí a cuestión, e vou que realmente creo que me... No pasa que eles, aquí, eles, ¿no?, queren producir máis, sendo máis a producir. Sí, sí, non é que o que estén produzan máis. A eso vou. Pero eso é unha forma irlandesa de producir. Sí. Aquí non temos unha forma galega de producir. Non é por ser irlandés ou galego, é por ser labregos. Eles son farmers. Sí, sí. E farmers é o que aquí diríamos labregos. É exactamente o mesmo. Eles non se chaman gandeiros.
aquí pasamos a chamarnos gandeiros, que é como nos chamaron, ¿no? E, de feito, falamos con normalidade que somos gandeiros. E solo neso xa hai unha desidentificación co que somos, falando de identidade e de aprecio. Entón, nese sentido, digamos que producen e se organizan con un plano de futuro incluso basado na capacidade de resistir, que é algo que fan os campesiños de libro que estudia Viviana ou calquera desde o século XIV. ¿No? Todo está basado en resistir. E o seu plan está basado en resistir. E utilizaste varias veces esa expresión incluso no concepto de resiliencia, ¿no? Que como utilizan eles en inglés con un significado un pouco distinto. O que quero decir que parten dunha posición típicamente farmer, típicamente labrega, e endóxena. Porque son eles os que mandan na política e influen na política. Que de alguna forma están orgullosos do que son, aínda que emigren, da súa identidade, e ademais teñen a capacidade para autogobernarse, autodeterminarse, non no sentido político, sino no sentido de decidir eles o que queren facer, ¿no? O sea, autodefinirse. O sea, están definidos como tal e poden. E eu creo que eso sí que é unha diferencia fundamental co que temos aquí, ¿no? E logo hai outra diferencia fundamental, que están organizados desde aí en liberdade, nunha democracia, desde 1950. E claro, eso xenera unhas dinámicas que aquí son moito máis recentes, moito máis confusas, teñen unha estrutura... Antes falaba dos sindicatos, e que eses son os sindicatos. Eu non creo que teñan uns sindicatos diferentes, teñen unha estrutura cooperativa e teñen unha asociación. Porque, aparte, eles teñen a idea de aí a confusión da cuota tamén, ¿no? Decir, no Reino Unido, que a súa mesma tradición, as unions son unions. Non teñen 40 sindicatos diferentes, teñen a union. E no mundo agrario teñen... Por eso preguntaba por que eran dúas. E xa o explicaxe tamén, porque, no fondo, unha é máis sindical e a outra é máis productiva ou máis competitiva, ¿no? Ou máis vinculada ao mercado. Que é algo, por outra parte, moi característico, en fin, por aquí está Miguel Cabo, que podría falar moito desto, que estudiou moito agrarismo galego, é moi característico de como se conforma, digamos, as sociedades de defensa agraria desde principios do século XX, ¿no? Unha pata é para defenderse do mercado e outra pata é para cooperar eles e para mellorar. Así funcionan técnicamente, tecnológicamente, que sei. Que é o modelo desas dúas asociacións que hai en Irlanda. Aquí non temos eso, porque fomos rompendo e agora ainda estamos reestructurándonos, ¿no? Pero bueno. Pero eu tamén son optimista, justamente porque estamos aquí discutindo isto nestes términos, ¿no? E, por certo, por primeira vez hai que decir que non nos acompaña, que sempre nos ten que acompañar, que é Delmiro López Iglesias, que non podía vir, e o disculpo, non podía vir. ¿No? Que é o noso gran experto no leite, e bon amigo noso, ¿no? Pero xa é sintomático que hoxe que el tampouco este, porque vamos a falar noutras claves, en outros términos. Bueno, si vos parece, facemos un pequeno... Bueno, solo sí, sí. No, por pechar, de novo, dar as grazas pola invitación e decir algo que ven moi o fío do que estás comentando ti, que é a diapositiva que estás vendo. Estos son dous especie de filántropos que influyen, o sea, si entrades na páxina web, do isto que se chaman Positive Farmers, labregos positivos, xa iba a decir gandeiros, labregos positivos, que me parece algo que hai que saber vender. Aquí hai un par de gandeiros e digo, sede positivos ou máis, máis. Chormicando non se chega a ningures. Sei que ás veces hai que protestar e dar un golpe na mesa, por suposto. Bueno, a estes señores vais a cerrar as conferencias o primeiro ministro, o sea, non son catro iluminados. Este reportaxe é unha reportaxe moi interesante sobre o que ven eles e como critican o que está pasando en Nova Zelanda, en outros sitios nos cales están deixándose esa maneira de producir leite. Son auténticos fundamentalistas da producción de erva e é certo o que decía Tito e ocorre tamén en Francia, en diversas zonas, son moitos máis agricultores que gandeiros. Eles ven a vaca como algo que transforma un produto que é incomestible e que é un valor que ten este animal. Algo que é incomestible. Transforman. É unha cousa que está aí, unha ferramenta que utilizan para transformar erva en algo. Realmente eles no que se centran, obviamente non ningunean a vaca, ni moitísimo menos, pero realmente no que se centran é na producción de erva, igual que en Francia é moito cerealista que se meteu a gandeiro, pero siguen sendo agricultores. Eu creo que é un paso que aquí en Galicia se levou mal, ese paso.
Pero bueno, deixo xa. Vale, gracias. Tomar o café, nos telexornais da televisión irlandesa informan de canto está medrando a erva, además do tempo, informan de como medra a erva. Eso é un dato que sempre dan. A erva está medrando tanto neste momento e a previsión de medre tanto. Gracias. De nada.
Cumprindo o horario. Cumprindo horario, vamos a ver si comenzamos xa, que así vai nos dando tempo a... No, séntate aquí, mira, mellor, séntate aquí. Bueno, no, é igual, séntate aí, no, séntate aí, da igual. Por que ela non está? Claro, no, séntate aí, logo xa mañaremos. It's okay, Karin. It's okay. Bueno, vou presentando a Karin Martín mientras. Okay, fine. Antes non presentei como debía a César, pero xa se presentou el. Agora sí que vou presentar como debo a nosa convidada, a profesora Karin Martín, que nos vai falar sobre a evolución da agricultura e o leite en Suecia no século XX, os modelos de organización e asociación. Tamén, como no caso anterior, a Karin pedimoslle que fixera algo un pouco diferente do que la facía. Karin é a nosa convidada, é unha convidada do Departamento de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago e do grupo de investigación Instagra. Pedimoslle que viñera, aproveitando que viña, organizamos tamén esta sesión contando con que ela iba a estar, porque nos parecía importante enmarcar o que queremos discutir en Galicia, non só co modelo irlandés, sino co que podamos saber dun modelo moi distinto, aparentemente, porque é lonxano, aparentemente, como é o sueco. E Karin, que é unha, en fin, conocida nosa e coa que coincidimos en moitos congresos e, como digo, invitada, ela é enxeñeira, pero é doctora en Historia e desde a enxeñería, que é a súa formación, enxeñería agronómica, dedícase a Historia e é profesora da Universidade de Uppsala, en Suecia. E, ademais, moi recentemente acaba de entrar na Academia de Ciencias Agrarias de Suecia, hai moi pouco tempo. De feito, non puido asistir ao Congreso de Historia Agraria que organizamos en Lisboa en xaneiro por esa razón. Entre outros moitos traballos, pois acaba de publicar ou acaba de dirixir a publicación de un libro no que participa Daniel Lanero e Maiseu sobre algo que ela está estudiando moito, que é a economía agraria europea e o mundo rural europeo despois da Segunda Guerra Mundial. Eso, digamos, que é o seu centro de estudio fundamental. Se preparou unha intervención, traducimos o seu... Daniel Lanero traduciu o seu PowerPoint, de modo que, ainda que ela fale en inglés, os que non podan seguilo en inglés, poderán ir vendo o PowerPoint en galego. E, de feito, a primeira página do PowerPoint xa puxo ela en galego, porque se esmerou en buscar o noso idioma para poder facer a traducción. Your time. Thank you very much. Buen día. I do not speak Galician or Spanish, but I try to guess. And I want to say that I'm very... Can you hear me sitting like this? Sure. I'm very pleased to be here. It's an exciting context of people. And as an agronomist, I'm very happy also to be among other agronomists and even more among farmers. I think that Lorenzo have told you that I am an agronomist. I have guessed that to try to follow. I then went out into the countryside. I was raised in a city, kind of horse girl. And because I think I have to tell you who I am, why I'm saying what I'm saying. Went into the countryside as a young agronomist, together with my husband, also a young agronomist, kind of a green wave. Kind of green wave reaction. And so I bought 18 dairy cows as a young girl. And we managed to keep them until 2009. I still miss them. We still have the farm.
I would love one or two cows when I'm retired to get them back. About 15 years ago, I also turned into agrarian history, and I have managed that in parallel for many years. So when I wrote my PhD thesis on dairy cattle in the 19th century and subsistence farming versus commercial farming, I did this in parallel with my practical work. So I have been a dairy farmer for 20 years, taking the full responsibility of a herd of about 30 dairy cows. So I'm kind of mixing a practice in my heart and academics. So now I'm an associate professor. Somewhat surprised about this. And I have met Lorenzo and Miguel and Daniel at academic conferences. I have also not met, but we have the first speaker and I, we have been on the same dairy farmer meeting in Denmark. 9 years ago or so. Yeah, we could talk about the same people. So very happy to be here. This is my favorite photo from the 1930s. I think it mixes the Swedish dairy tradition with something from Picasso. I don't know if you agree, but that is my association. This picture. And just tell me if you cannot follow what I'm saying. This is Europe and Sweden, and I suspect that Spain and especially Galicia is smaller on the map than in reality. Sweden is bigger. But you can still see the country, and this distance is as long as if you go down to, you put Sweden down to Italy. So it is a vast country with few people. We are about 10 million people. We have a lot of dairy cows by tradition, as at most 2 million dairy cows in 1913. And then we were 6 million people. And that is about as many people, dairy cows, as in Denmark. I heard Lorenzo saying that the university is in Uppsala, that is north of Stockholm. Stockholm, Uppsala, Copenhagen is here, Denmark. I actually live in between Stockholm and south of Sweden in the light part here, which is the highlands. The Swedish highlands exist here. So I commute once a week to the university and I'm happy to go back to the farm, and I'm also now a neighbor of a farm with about 500 dairy cows, so I can follow that. It's important to state that the dairy cattle are really symbols of the countryside now. They have been the backbone of the farm economy in the 20th century. It has roots back to the Viking Age, and it has in the 20th century been declared the heart of the farm in the way that you have to design the farm to produce food, feed for the animals as the priority one, and second, you produce something to sell, but to produce feed for the cattle is the absolute most important thing. And reporting about the weather, the harvest weather, was an official thing in Sweden done until the 1960s or 70s. Everybody in the country could then follow the harvest weather. Now it is forgotten. So the journey in this presentation starts very in a small scale from the subsistence dairy farming era, which was successively
accompanied by commercialization from the late 19th century onwards, and the process was not finished, I think, until the mid 20th century. You see, my PhD thesis was about having one or two cattle, and I relate this to primarily to the 18th century, remaining much longer, but the first photo illustrates this way of living. Very much a matter of also the poor people, whereas there were, of course, estates, big things too, but this was kind of a forgotten part of the rural community. The middle photo shows a dairy plant, small scale, typical cooperative dairy farm. It is still, I can still go there in the small town outside which I live. And you can see from the car that this is a new photo. You have the chimney, the long chimney, still as a symbol. And actually, we produced cheese here until 1992. Then the Arla decided to close the dairy plant, and they told us that from now on, people do not want exclusive local cheeses. They want cheap bulk cheeses. We cannot have this kind of production anymore. It was wonderful to produce milk in the morning and see the see it transported down to the dairy 4 kilometers away, and then see the cheese in the food store. But that is was broken. The third picture is the bridge between Sweden and Denmark. This was finished in by the shift of the millennia, the year 2000. And why I've put this in here is because then the Swedish Arla joined the Danish MD Foods. We were very afraid as farmers and members of the cooperative, what will happen when we have the bridge? Then the milk from the European continent can flow into Sweden and we will be lost. So there was a votation in Arla, do you want us to join the Danes? We knew from long that Denmark are very good on competition, on selling things, and Sweden is not. So let's join the Danes. They will help us to survive. I must confess that I said yes, among many other people, which is not what I would have done today. I will get back to that. Because we are, of course, also now involved in the milk crisis. I think that many Swedish farmers believe that Sweden is in a milk crisis. Everybody else are enjoying milk and honey and things are going very well. Poor us. But the fact is that everybody in the dairy sector have problems, I think, most people. So this is a photo from outside the castle in Stockholm Center from, I think, this autumn 2015. And you can probably guess that it says that Swedish milk produces jobs in Sweden. And farmers from all over the country came to Stockholm to demonstrate and show that we are not very happy. We have problems. We realized the crisis in December the 19th, 2014, just before Christmas Eve. It's considered as a very bad Christmas gift to Swedish agriculture. We've been talking about Ireland and comparing with the Galician model. And the Swedish model of production can be characterized by high input and high output. The costs for inputs are very high. We have been learned to feed the dairy cows very well, to import a lot of feed concentrates from Latin America and Brazil and put it into the cows to produce, to have very expensive housing. A lot of people surrounding the production
supporting the cows in one way or another, just to keep the lactation curve, if you know that, you have to keep the lactation curve as high as possible. Every cow has to manage as well as she can. So you should always, there's always an economy in giving the cow a little more, the best conditions as possible. But this is also a risk, because input prices are not related to the price paid for the milk. So then you have the input costs going up and the milk price going down, and then you are broken in between. And I think that the many farmers are kind of thinking that they have to follow this model. And you have been talking about farmers not kind of being pessimistic, but in a way I think that Swedish dairy farmers, they love their dairy cows. They really love to be dairy producers. So even small signs of things getting better make the Swedish dairy farmer very optimistic. So immediately you start the building the new cow shed you have been planning, and now things are being a little better, and then the production and surplus production problems increases. We are very easily getting happy about now things are getting better. And we also have a, if I dare say that, we have a community of agronomists who also love dairy cattle very much, being very close to the dairy farmers and often raised in the countryside, and also being very happy to encourage the production. Don't give up. Things will get better. But at the same time, this relation between high inputs and high and low prices is becoming more complicated. So we have now a number of young, optimistic dairy farmers who have borrowed a lot of money and are heavily indebted. And they are often families with small children. Both he and she are working very much, but they are very, very indebted. And then we are, could be talking about, in euros, 3 or 4 million euros in for a family to be indebted privately, and then they have to leave the farm. So I have an example of a family who can now live just on the minimum existence, and they have to pay the state for the bankruptcy, and they have not been gangsters. They just happen not to manage the bills. So this is a combination of optimism and reality, and it's also discussed if there is a milk crisis, because there are also people saying no, there is no milk crisis, and you can find examples, for example, in organic farming where the price is much better and the dependence on inputs is lower, where people make have a better life at the moment. Am I talking too fast, or is it okay? So, as I said, there is a belief that the Swedish dairy farming is unfairly loaded with high costs. And if you would ask, this woman is the head of the Farmers Union, and the man is our new head of the, what used to be the Ministry of Agriculture, what came to be the Ministry of Rural Affairs, but what from this new year, from 2016, has disappeared into a Ministry of Swedish Business Management anything. So we don't any longer have any kind of ministry officially giving any signal of Sweden, a country dealing with agriculture or even rural things. But if you would ask this woman, what is the problem of Swedish agriculture and the dairy sector? She would probably answer that it's a matter of competition. We have to be more competitive. We have so high costs. And then she would point at the extra tax on diesel, the petrol.
on rules saying that the dairy cattle have to be grassing outside in the summer, and some people think that this is very expensive, and that we have other rules and things making our production more expensive than anywhere else. When I have followed the comparison figures, I found that there are other kinds of problems in other countries. We can't compare the one thing and or the other. We have high costs, but the idea to try to change the model, I think, could be an interesting thing for the future. The organic farms can think in other ways, but the kind of conventional farms are still following this very high cost model. But there is the reports written at the moment trying to discuss and also change the policies to make Swedish farming more competitive. That would maybe, if we could take all of that away, give us back the milk price of December 18th in 2014, but I'm personally skeptical to that as the one solution, and I don't think that there is one there is only one solution. I think it's a successive change, and this picture illustrates that the Swedish consumers reacted on the milk crisis, and they have collected. This is a Swedish crown, tenth of the euro. So in this autumn, they have been suggested to pay one extra crown per liter of milk. The milk price, they buy it for 10 crowns or 12 crowns. The farmer gets 2.50. And can you give one extra crown to the farmers? We will, and that is the farmers' union, then we will distribute the money. It ended up to be 7 öre, which is less than 10% of this. Is 7% of 100 per liter instead of 1 crown, which the consumers were thinking after all tourists in this. So, and then an absurd way, this collection of 1 crown saved the dairy farmers, met also the refugee, hundreds of thousands of refugees coming in. So there was kind of a contrast of who do we want to support. Just quickly, some suggestions in addition to what I've been saying. We are not used to volatile prices. We have been sheltered from the 1930s until the 1990s. We have had state agreements about the milk price, and in many people's mind, we still have we ought to have no changes in the milk price. The European membership in 1995 changed things a lot. We used to have a surplus production in agriculture, complete all of our food, about 120% in average, as a suggestion, before the membership. Now it is about 50%. So many young people think that Sweden cannot feed itself. It can, absolutely. But we have opened the doors for the world, and we have not been able to compete in the way that the farmers' union proudly try to say, yes, we are very good, we can manage the world, but we haven't, I think. At the same time, we have also developed technologies such as automatic milking and the silage technologies, automatic feeding, all this kind, which has made it possible to scale up very much. So taken together, a lot of family farms have been closed, and the scaling up has been dramatic since the shift of millennia. If we go back to in time, we have actually had a pressure on the price going down already since the late 1940s. It has been a conscious part of the
policy to get rid of smallholders, because we had hundreds of thousands of smallholders and there were risks for rural proletarization. Having two or three cows is not a very good life if the rest of the society is urbanizing and you other people can start buying cars and TVs and things like that. So the Social Democrats have decided in the late 1940s to try to end this way of making a living as a smallholder. Then those people can go to the industry. Let's create family farms of 10, 20 cows, kind of a family farm model. This was the idea in the 1940s. Then, by then, we had about 300,000 dairy farm, 300,000 farms, and the idea was to reach a level of about 100,000 farms. Now we have just a few percent of these remaining. And if you talk to young people and read the journals today, and I actually brought a Swedish journal last week, if someone wants to take a look at the pictures, see what's going on, you can have it. Maybe it could be good to have in the farm kitchen to look at. Then young people and journalists have forgotten to look at the history, and things have happened before. So today people are sad because one farm, dairy farmer, stops farming every week. But if we make a calculation on basis of historical figures, we have lost 10 dairy farmers a week since the late 1940s, because we had so everybody had dairy cows. So 98.5% of all dairy farmers are already gone. A reduction from all these farms to 4,000 at the moment, which is very marginal. It's kind of, you don't meet a dairy farmer every day if you are in town. And people are no longer have close relatives. Another problem, which I suppose everybody had in Europe in the early 1980s, was that we had an enormous increase in interest rates. I don't know if that was the case. It was in 5 months. The interest rate rose from about 9 to 18% in Sweden, and that was an enormous problem. About full payment for 1 year just got lost suddenly. People have always been working a lot. Now we have automatic milking, etc., but people really had full work days before as well. Another problem, I don't think if it's right to put it here, but I want to emphasize the loneliness in Sweden. If you look at the map in this country, now we have an increasing loneliness, and with 4,000 dairy farmers, maybe one in each parish, or even less, we have parishes without any dairy cow. The dairy farmer is a very lonely person. No colleagues, because also the dairy farm is so special. The way of being a dairy farmer is not like being a grain farmer or a pig farmer, because you have to work from early morning and you have difficulties to get away on meetings like this. It must be in reach. So the loneliness is heavy, and we also have problems along with the other farmers in the European Union, yet you cannot knock the door and go into the cowshed because of the rules of not spreading diseases from one cowshed to another. So you cannot just visit your neighbor, go in and have a talk when he or she is working with the cows, because then you will risk there's a stop by the door. And before the mobile phone came, I have examples of people being very, very bad, very isolated, troubled. Now you can call your neighbor, but you cannot go into the cowshed. These are some examples of what a Swedish farm could look like. The black and white photo
illustrates a typical small holding from the early 20th century. Here you can have three or four cows, and you can see the fields. This is the entire farm. And the second picture with the dairy cows illustrates the 1950s. I've taken it in the 1980s as an example of a backward farm. Kind of this is what it could look like, with a representative number of dairy cattle if you add the about 10 others that are not captured on the photo. This is a typical family farm, and this was the model for the agriculture policies from the late 1940s, which was successively changed from then to the 1980s, 90s. Then we reached about 40 cows per herd. Now we are have an average of about 80, but a lot of examples of hundreds. The third picture shows an example of how you have changed. This is the cowshed built in the 19th century. This is the late 20th century cowshed, and this is the millennia cowshed. In the same picture, they did not take anything away. And then the fourth picture is from my neighbors the day before they put in the dairy cows, very clean and nice by that. If you compare the figures, 1946-2015, we had 271 producers and also still some subsistence farmers in the 40s. Today we have 4,000. When I was a student, we have 40,000 going down to 20,000. We have produced almost 5 billion kilos in the country. Now we are down below the EU quota, which allows us to produce 3. We have now about 320 cows, which is kind of compared with Ireland and Galicia. And we used to have 4 to 12 cows, and now we have about 80, as I said. The average yield has increased from about 2,500 to 8,600, according to this figure. And I think also that we have not changed the average yield very much since in 1990s. I mean, I have produced 9,000 liters in the 1990s, no problem. And I was surprised to find that the average figure of today is about the same. We may have a cow producing 16,000 as they have in the US, but the average is still there. We had an enormous consumption of milk in the mid-20th century, produced about 700 liters per year per person. Some of this was also given to calves, but people really had a lot of milk on the table, making pancakes drinking milk from morning to evening, and porridge with milk and everything. It was a milk-heavy menu. Now we produce about less than 300, and some of this is exported as milk powder. We cannot sell it because also we have a lot of import of cheese. Half of the cheese is imported, and the economy is in producing fresh milk and sell it as fresh milk. The rest is a very bad economy. So we don't drink all of this. I think people drink about half a liter per day now. Used to be 1.5 liter. And we have also had a system when you pay farm labor in milk, which has also encouraged the milk menu. This is just photos to illustrate the Swedish society during the late
the late 20th century, going from a farming community to an urban community under material welfare state. We say so much about the feeling of welfare as the material welfare. The trust in the politicians, absolutely, where you know about the Social Democrats and the high standard of living. But from a Swedish perspective, we also have a rural trauma, which has been very deep in the grandparent generation before, but is successively being the ones before these generations. So, and we also have a huge share of people not being born in Sweden. So the kind of saying that the Sweden has this heritage of milk and the countryside is now successively being phased out. And we have a lot of people who have never been in the countryside. But we also have young people. If I meet the students who are just 20 years of age, they are much more interested in the countryside and in local production than those being 28 now. We have kind of a shift in interest among the youngest students at the moment, and they are very optimistic and very nice to work with. I think we have talked about this. As for the cooperatives, the development of the producer cooperatives started in the late 19th century, and it was really a countryside movement. I think it's on the other page. Yeah, it is. So I just show you the photos here from a cooperative dairy. This is the board in the the interwar period, I think, and also a photo from their cooperative in a small town, and from inside when they made cheese in this house, and also from the local dairy shop, because the dairy plants had their shops of their own before. The milk was not sold in other stores. You have to go to a special milk shop. And this is probably from the 1950s. It took some time to create the cooperatives. In the mid-1960s, we can say that we had about 100% cooperatives. We were not as quick as the Danes. We tried to follow the Danes, and as you know, they are world best in the cooperative movement. They managed to change this within 10 or 20 years in the late 19th century, a dramatic shift that kind of engaged the whole society, the countryside and the whole of Denmark. And farmers in the south of Sweden saw that they could take the boat and visit them, and told Stockholm we have to do something similar. We tried to, but we were not as interested in export and creative. We had also the iron and the forest and other things in Sweden, so we didn't have to be as agricultural as the Danes. So it took about 70 years for us to reach the same level of cooperatives as the Danes did very quickly. The picture is of a small Danish typical cooperative. In Sweden, the creation of the cooperative were to large scale individual initiative. We also have some agriculture associations in the mid 19th century, but they failed. But it was a matter of someone getting the idea, talking with a neighbor, can you come home to us tonight and talk about it in the kitchen or in another room,
and try to start this and find somewhere to have this dairy plant and successively organize it, being becoming more and more members. So it was very local. And it was based, you then had to follow the cooperative rules successively. You had to invite everybody in the area to become a member, and everybody also had to be members of the kind of trying to engage. And successively, especially what I remember in the 19, no, not, that was about a meet, forget. It was already from during the First World War, it was considered very bad to be a free rider. And in the 1930s and 40s, you really had to be a member of the cooperative. So kind of obligatory in the view of the rural society. And this was even worse as for meat and slaughter. Not to slaughter an animal in the cooperative was was called black slaughter. And for that, my student colleagues could be frozen out if they had even a relative sending a pig to black slaughter. So Sweden really learned to be cooperative in the 20th century. And the cooperatives, they were very small and very local, but successively they were merged into regional dairy cooperatives, successively bigger and bigger and bigger. But still in the 1970s, 80s, we had a geographical distribution so that if you were in the north of Sweden, you belonged to the cooperative regions there. And Iskania in the south, they belong to their cooperative. And as a consumer, you could only buy the regional production. Today, we have the world in the shelves in the supermarkets. You cannot see, you can buy milk from Finland, from the north, from the south, from anywhere. But this regional geographical distribution and the obligatory membership and the engagement in this cooperative made this a very strong movement. And this movement, producer cooperatives, also consumers, was very well in line with the Social Democrats' view of the Swedish society. Everybody working together for everybody's best, not trying to benefit on the expense of anyone. And the idea was then to create a decent pay for farmers and a decent pay cost for consumers. And the intermediate actors were actually not there because of the cooperative and the consumer. So these were minor actors for long, until the 1990s about. And then things changed dramatically, and now we have the intermediate actors as kind of those who rules both the production and the consumption. This is from a farmers meeting in the 1990s. I wanted to show that we can be a lot of people, but it's more common to be one or two. You find one or two lonely people in the countryside. This was a happy meeting with the local farmer association. Indirect outcomes of the dairy cooperative movement could be that the social belonging was very important, because at the same time as the cooperatives developed, we had also the flight from the countryside. We had this in parallel with the urbanization. So when some people left and farmers were sad for that, they could go together and gather in the cooperatives. We do not have any pubs in the Swedish countryside where we can complain or encourage each other, but the cooperatives had some kind of functions, even though you represented your own farm. And I don't think that people wanted to tell you about all troubles at home. You kind of had a good image when you went to these meetings. A lot of people became board members, especially when it was very local, and these people were respected and trusted. Sometimes people could, of course, criticize them.
It was also very important that being engaged in these cooperatives, you learned about democracy. You learned to debate, to write protocols, to make budgets, to take responsibility of the dairy plant and the people employed there. So I think that this was really a school for the political engagement in Sweden as a whole. We have no research on this, but I think that other people would agree that the cooperatives and the social democracy and all of this was kind of in the same culture where you worked for the society. From the late 1980s, one could say that the cooperatives became out of date. It became possible and socially accepted to not be a member of the cooperative. Black slaughter would not be on the agenda today. It's just make money where you can. And I think, as a third point, we have these enormous dairy plants with Arla influencing everything, the price. We have a few other dairy plant associations too, but Arla decides everything, and Arla is decided by the global production. So we have the world market coming in all the time. It's very present. But we also have a polarization with niche production coming. And the young people are very interested and open for this. We don't know if the market can manage all these niche products and if farmers can survive, because when the niche becomes the ordinary product, then that is not exclusive or attractive any longer. But so there are a lot of questions at the moment. I don't know if we have time. We are getting bigger and bigger, and we have lost a lot of influence in the community. There is really a feeling of loss and a loss of feeling of belonging. And in comparison with the Irish example, I don't think that the Arla farmer thinks that he or she belongs to the dairy any longer, but because I'm afraid that the this giant has gone lost to experts, employees, experts in business. And we also have had a language problem with farmers' representatives going to Denmark, not understanding what was said around the table, and they're saying yes to things that were not really understood. And on the way, then the Swedish and Danish members have gone lost. They have very little influence at the moment. Although we don't have any shareholders in Arla yet, but we have a lot of paid experts that say what has to be done. And I also think that the impression is that now, I'm going to point three, that farmers have paid what is left when all the investments in Arla all around the globe are paid, and there's a small share paid to the farmer. In the old cooperatives, the farmer was the leader and decided what was could be invested or not, and now this is the kind of rest. And Arla farmers and the others in Sweden are also more and more becoming producers of raw material, turning into milk powder, etc., and with a very bad pay. We have a language, you had the final thank you in English and Irish. So this is two other examples. Muchas gracias, gracias, and tack så mycket in Swedish. Bueno, pues iniciamos ahora la rolda de intervenciones. Empezamos por donde que irades. Ahí la van a ir traduciendo y vais a ir enterando de todo. We wait for your translation. We can start. Yeah.
Arranco eu, si ninguén quere decir nada. A mí me dá a impresión de que temos un caso moi interesante porque é justamente diferente do de Irlanda, ¿no? E desde o meu punto de vista, bastante máis parecido ao noso, en algúns aspectos, ¿no? A verdade é que, así como de Irlanda eu conocí algo xa, e a mellor os demais tamén, de Suecia, creo que o único que conocemos e nos transmite algunhas cousas que nos dixo agora Karin, as novelas de Jenny Mankell últimamente sobre Escania, que fala moito da soidade das granxas, dos labregos, de que solo quedan os vellos, de que aquilo se está pechando, e iso tamén nos recorda bastante ao noso. E frente a eso, pois hai hiperproductividade, ¿no? Entón, e logo hai outra cousa que me parece tamén moi semellante ao noso, que ten que ver ao noso directamente ao galego, ¿no? Xa non ao Estado español, que ten que ver coa forza do comunitario, coa forza do Hamlet, da aldea e da parish, da parroquia, ¿no? Que tamén no caso sueco, bueno, incluso na conformación das cooperativas ten moito que ver coa nosa orixe, ¿no? Coa forza do, digamos, o que vai por libre non é ben visto, ou ara como todos, ou senón, bueno, aí hai unhas lógicas que se parecen bastante ás nosas, me parece. O que quería preguntarlle a Karin, que non me quedou claro na súa intervención, é en que medida, ela, bueno, dalle bastante importancia ao papel que ten a socialdemocracia, lógicamente, que goberna durante un montón de décadas, despois da Segunda Guerra Mundial, incluso antes. Que papel ten, desde o punto de vista da construcción do Estado de Benestar? E a pregunta é moi simple, en relación co mundo rural. Dá a impresión de que, como ocurre en todas partes, as políticas son moi productivistas. Que tamén son moi de baixar os prezos dos alimentos, moi pro-urbanas, nese sentido. E son lógicas da socialdemocracia. Pero, se houbera que calificar ela que é unha experta nisto, se houbera que calificar as políticas da socialdemocracia, diría que foron, desde os anos 50, antirruralistas. O sea, tan favorecedoras do mundo urbano que se poderían calificar como antirruralistas. Ainda que ben é certo que ela falaba de que querían evitar a proletarización no mundo rural, que é un rasgo, digamos, de recoñecemento das características do mundo rural de pequena explotación agraria familiar, que tamén é moi común a Galicia e ao norte de Europa. Pero a pregunta directamente é esa. Si sería unhas políticas que no fondo e no largo plazo serían antirruralistas. Thank you very much. You must excuse that I cannot, because I try to understand the Galician and guess what you are saying, and then I cannot look at any the one who is making questions. So I have to just listen to the English, sure, because never mind. It's too much. Yes, if we go back to the 1928, we have a social democratic prime minister who coins the expression the people's folks home, and the Casa Puebla, and this home combines a good, fair life for everybody in the countryside and in town. And by this time, we have about 50-50 living in town and in the countryside. And politically, you have to take into account both all these perspectives. And those in town have their parents in the countryside. They have migrated to town. So we have a lot of rural thinking, and it's not possible not to listen to the countryside by then. And the development went hand in hand. The rural community developed in technologies and in yields and in better houses at the same time as the urban population had a better living than in the far back. This worked until the late 1930s. But as agriculture
agriculture yields increased, farmers were happy. Then we had also surplus production. So in the late 1930s, there were critics about, well, how can you support agriculture so much when we have a surplus production? We ought to put some pressure on this. Then came the Second World War, and the surplus production was very welcome. We were very well fed during the Second World War. But then after the war, Sweden was not involved, but we were thinking that after the war, the world will open, we will have a lot of good things happening again. They were planning for a new society. And then the Social Democrats turned to more from the folks home to the welfare state. And this happened in other countries too. And the welfare state was much more material, not about being happy everywhere, but having a lot of material good things, the car, for example. And at the same time, there was a decision taken in 1947. Now we have to stop being so kind to farmers and people in the countryside. Sweden is going to be a modern urban industrial society. This was taken in the parliament in spring 1947. So then, cost what it costs, we will reduce the number of farmers. It will not cost the society. It will develop the new modern society. So, and then we have the Prime Minister Tage Erlander. He has the, I think he was in charge for 25 or 30 years. Then Olof Palme came in 1969. Tage Erlander was a very modern person, and so was Olof Palme. And they were not at all interested in agriculture. But Tage Erlander, he had to join the Farmers' Party to be able to make a government in the 1950s. And there is no research on this, but probably the Farmers' Party kind of made them aware of farmers and the rural community. Otherwise, things would have changed even faster. But the Social Democrats are not at all known to be farmer-friendly since the early 1930s. Then they were, but since then they have their focus on other things. Así que todo con el micrófono, se atende el hito, perdón. Contaba que de todas maneras sobre los años 50 sí que necesitaron algo apoyo de algún partido, no recuerdo el nombre exacto que dijo, y que un poco más se tuvieron que apoyar. Vale, sí, o Farmers Party, dijo. Pero que bueno. Que la idea básica a partir de los 30, somos modernos, así que lo rural no. Yo quería hacer una pregunta concreta, ¿no? Arla, es una very precise question. Arla is a monopsony. Is the only who buys? Is the only? So hay un que compra. O que compra 80%, 90%, tengo una participación muy alta. Arla is dominating very much. We have also other cooperatives in the very north and some other small scale
or with 100 or 200 members. But Arla is setting the price indirectly for the market. But we also have a move from Arla. Farmers want to be members in the others. And so they will break the geography and try to arrange to transport the milk to other smaller cooperatives. But and then they can they may have a higher price, but it can also change very drastically because they have limited resources. But it's also at the moment allowed to sell some of the milk to Arla and some of the milk to someone else, which is far from black slaughter, the black slaughter era. But last week or so, I think they are kind of trying, or even a few days ago, Arla is trying to stop this and saying that you have to yeah, they are not very happy with this. So things will change that. Decía que Arla que sí que é a dominante. Tamén hai outras cooperativas máis pequenas, principalmente no norte, con unha participación de 100 ou 200 gandeiros. De algún xeito, Arla sí que fixa o precio de maneira indirecta. Normalmente, os gandeiros venden máis a Arla que a outras cooperativas. Algúns deles o que tratan de facer é arranxar transporte para poder vender tamén leite a outras cooperativas máis pequenas. Pero isto ten o risco de que o prezo pode cambiar drásticamente. É perfectamente legal vender parte do leite a Arla e parte do leite a outros. Isto non ten nada que ver co black slaughter do que falaba antes, a matanza negra. Isto non sería considerado como matanza negra. Pero hai unha serie de movimentos por parte de Arla que aparecen neste xornal que se refería a ela. Arla non está nada satisfeita con esta situación, está tratando de cambiar as cousas. Lately, a few years ago, we have also Lactalis coming in from France. They bought the Scania cooperative, which is still said to be something of a cooperative, but we have the Lactalis, and they have also bought some very small organic dairy plants, very small, just to have this as a kind of a nice brand. So. Tamén ten entrado Lactalis de Francia, que adquiriu a cooperativa de Scania, e tamén unha máis pequena que ecolóxica, de algún xeito para darlle a Lactalis unha apariencia máis verde, máis ecolóxica. Unha pequena reflexión sobre algunhas cousas que comentaches, Karin, que, bueno, gustoume a túa intervención e, ademais, pareceme interesante saber que non somos os únicos que non temos plan. Porque o dos suecos manda carallo. A ver como traduces. Porque, claro, o modelo de medrar e irnos a vaca que produza todo o leite do mundo mundial e o coste, non importa, porque vamos colocar no mercado. Non sei, pareceme sintomático tamén que na estrutura de goberno sueco desaparecera o Ministerio de Agricultura. Comenta ya que aquí en Galicia intentaron, pero tuvieron que darle marcha atrás, porque alguien ya dijo que, ¿cómo era? O repolo e o... No, que o repolo e o... Bueno, que... O repolo e o centolo que no podían ir juntos, ¿no? Bueno, a cuestión es que si hay algún plan estratégico en cuanto a o que van a hacer estes gandeiros en Suecia. Porque parece mentira que, sabendo como iban vir despois do desregulamento dos mercados a Unión Europea, cos grandes avatares de precios que iba a haber e índose a producción de alto risco,
ninguén pensara en que isto iba a crear realmente problemas, problemas como está vendo tamén en Dinamarca, por certo. I think that the farmers union, we have only one, which used to be, which is a, the merging of a social in 1971, just beside, a social part and the business part. We have them merged together. They have been very interested in being modern too. So they have since 1990 in discussions with the government, try to say that agriculture is something modern, don't look at us as backward. We can change, we can do new things. So they were positive to the deregulation in the early 1990s. They were positive to join the European Union. And now they are positive to being competitive because they required a plan. They really asked the government, we must have a plan for agriculture, for the countryside, see what's happening. And then they got the offer that we could make an investigation on agriculture under conditions that this is a matter of being competitive. And there is a vision of making Swedish food world known, you may laugh, because people know Danish food, but no one, I think, is waiting for the Swedish food to go global, have Swedish sausage for supper, I don't think so. But that is the idea and the vision of this is strategy at the moment. So everything that is asked and discussed ends up with, well, let's see what the report about the competitiveness will say. And then they're waiting the meaning of this, how to be competitive, is reduce the costs in our high input, high input, high output system. So that, but if we reduce the costs, I mean, they can increase somewhere else. We have about zero interest rate at the moment. It could increase, and we have low, actually very low petrol costs too in the world at the moment. So there is no one thinking of changing the model, I think, except for the organic alternative and the niche production, which is also in the thought of as being competitive. You can sell things, but there is money in it. And the question, what if Swedish agriculture is not competitive, because it has never, as an historian I can say, it has never been competitive. What if it's now, when the world is more competing than ever, what happens if we realize that it is really not, what will happen then? That question has not been on the table yet. Maybe people understand. Sí, un poco, sí. Temos un único sindicato en Suecia, que é unha fusión dun que existía dende 1971, que é unha mezcla da parte social e a parte do negocio, que está fusionado nun. Este sindicato sí que está interesado en verse como algo moderno. De feito, dende a década dos 90 xa lle dixo o goberno sueco que a agricultura non é algo atrasado, que a agricultura pode ser perfectamente moderna. Este sindicato ten dito que sí a moitas cousas, tales como a desregulación, dixeron tamén que sí a cesión da Unión Europea e tamén dixeron que sí a competitividade agrícola. Entón, o que fixo o goberno basicamente é decidir que ia facer unha investigación, un informe para tratar de averiguar se a agricultura sueca era ou non competitiva, porque ao final todo se centra na competitividade, en saber se a agricultura sueca é ou non é competitiva. A idea tamén sería de fomentar tamén a producción alimentaria sueca no mundo, a facela máis coñecida, porque ninguén coñece, de feito, que é o que produce Suecia, aparte quizáis das salchichas, di? Entón, con respecto a cal é a estrategia sueca? Pois a estrategia sería da competitividade. E claro, para isto sempre hai
unha reducción de costes. É dicir, teñen este modelo de alto input, alto output. Isto, polo momento, funciona porque teñen uns tipos de interés cero no momento e, ademais, tamén o prezo do petróleo no mundo nese momento é bastante baixo, portanto, polo momento funciona. Pero realmente non hai unha idea de cambio de modelo, excepto, quizáis, na agricultura ecolóxica, que sí que ten outras ideas máis modernas, pero tamén sempre co propósito de ser competitiva tamén a agricultura ecolóxica. Entón, están agora neste proceso de investigar se a agricultura sueca é ou non é competitiva, pero ela di, e que pasa se ao final averiguan que non é competitiva, que pasa logo? Que isto non están intentando contestar. Pois, a ver se son capaz de sintetizar o tema, porque a verdade que me parece moi interesante a opinión dela, non? Por unha parte, o modelo de explotación nunca mellor dito, ele está nunha zona fría, non? Entón, non parece que o modelo de explotación non vaya polo americano de puñer vacas en estanterías, nin tampouco pola base territorial de irlandesa de producir relacionado coa terra, non? Gostaríame conocer a súa reflexión neste sentido. Por outra parte, eu procedo do mundo cooperativo aquí, diferente evidentemente, pero neste mundo lixeiro no que vivimos, eu dou por perdida a batalla cooperativa relacionada co produtor, por dúas razóns. Unha, pola lentitude da toma de decisión no proceso, pola renovación permanente dos socios das cooperativas, van desaparecendo uns, e pola agresividade das multinacionais, que, polo tanto, as cooperativas quedarían dos camiños, ou se convirten en multinacionais e se olvidan da base dos seus socios, ou perden a batalla. Por último, dame a impresión de que nun país rico, como é esa zona do mundo, cando nos pon deberes de que non podemos protexernos a nivel de país, e son sociedades ricas que ten posibilidad de xenerar alternativas de mellor calidad de vida para a xente, gostaríame, se é capaz de se arriesga a dar a opinión, se lleve futuro a producción de leite, porque as vacas, ainda que tengan estanterías, cheiran, se lleve futuro a producción de leite, ou se o leite vai a quedar en zonas de máis resistencia, digamos, que non hai zona industrial ou que non hai unha zona rica que poda absorber esa mão de obra. E perdón pola extensión, sei que é moi complicado, pero gostaríame a súa opinión amplia. Claro, despois hai outro matiz para acabar de liar. O peso económico para nós aquí, que é o que buscamos, é o noso modelo, o peso económico para nós aquí do leite é importante dentro da economía do noso país, de que falamos aquí, non? E os costos de producción non nos queda máis camiño que competir co costo de producción baixo. Eles ten un goberno que hasta ahora dá a impresión que dunha maneira directa ou indirecta ven protexendo os costos de producción e ten unhas empresas que xeneran un valor na cadea no mercado mundial moi superior ao que temos nós aquí. I hope that I understand, otherwise I would ask again. When you say the US model is at a high cost and you have it in the... Or maybe I should start, I could show this map instead. It's a better, quicker response. Here we are. Oh, sorry. The second, number two, you just back it. So, to have dairy production in marginal areas is already lost. They are already gone.
we have a... Number one. Yeah. I can talk meanwhile then. We have now a geographic belt, a milk belt, where dairy farming remains. Is that still not there? If we look at a map from the 1950s, we have dairy cows everywhere. Today, we have dairy cows here, primarily. The other ones are have already gone. So there's no solution to tell people to produce. We even had up in the Arctic areas, but now the what seems to be left is the milk. Here, which is a landscape, a mixed landscape, but I think primarily it's a culture. People really love cows and they're very good in producing milk. They are the strong milk producers. And it's been easier to leave farming and to go to town when you live close to towns. We don't have a lot of towns there. So outside Stockholm, etc., people moved very early. And in the plains, it was easier to make a living on grains and other things. So dairy farming was given up. I don't know if that is an answer. Yeah, because I'm not really sure what you mean with we have a cold area. We have very high yields on the land. We have very good soils. Our wheat yields are much higher than in France, for example. We are third best in the world in milk yields. We have, thanks to the sun, we have a lot of sun in the summer, so we have a lot of energy in the grass. The more energy than when you come north, it's amazing. So we, in spite of all the forest and the coldness, we have very good natural conditions, and we don't have a lot of weeds and a lot of insects and fungi and things like that. So we have good possibilities to produce without a lot of inputs, actually. Is that easy? Dije que no me entiendo exactamente muy bien todas sus preguntas, pero que falaba da producción de leite en zonas marginales, ela di que en esas zonas marginales de Suecia, por lo menos, esa producción xa está perdida, xa non existe, e que agora, como vedes no mapa, a producción leiteira está como nun cinto de producción leiteira xeográficamente que sería nesta parte que sin nada vela, no sur, sí. Mientras que en la década de los 50 la producción leiteira estaba por todas partes de Suecia, también formaba parte de la cultura sueca, algo que se apreciaba, algo que, o que se engadía valor, o el efecto de producir leite, hacer vacas leiteiras. Falaba también de que, a pesar de ser un país frío, como dicho, tienen muy buenos rendimientos de algunos cereais en las planicies de Suecia, principalmente de trigo, con unas producciones de trigo muy superiores a Francia, por ejemplo. E que, como por outra parte, no verán, hai moito sol nesas partes, hai moitísima enerxía almacenada na erva, por tanto, hai moita producción, tamén un rendimento moi alto das ervas. E polo frío, doutra banda, non hai plagas, non hai hongos, etc. Logo non sei que máis quería saber. As for the cooperative, I agree. It's really difficult to have a slow-working cooperative of older model in this rapidly changing world where everything, we really have to compete. I agree with that, and that is a big difficulty because in history, things happened slower. Denmark could develop their cooperatives. 20 years was quick by then, but it's not quick today. So it's a pity that we have to the world around that is we it's very difficult to act with this global world influencing all the time.
So, yeah, then we have to give up the cooperative and say, well, Arla and Lactalis and all of this, we have a lot of global actors, and is it possible to stand outside, and what will happen? We have some very, very small cooperative examples. For example, 7 farms that got together. Then they live in the outskirts of Stockholm, Uppsala, and it's a big success. They have very skilled people involved among these farmers, and they it's a success. And they are in an area with a lot of academics who wants to buy this special milk. But that is really a polarization in between. But I agree that these half-hearted cooperatives are kind of out of date. So there is a need to realize that, I think. And as for the third question, I don't think that we stopped protecting agriculture around 1990. You know, there was a decision to stop protecting. They paid about 5 billion crowns to make people stop producing food, and said now let the world. So it was not politically possible to subsidize the food. So Finland has, and there are much more efforts in Brussels made by Finland than by Sweden. We are weakly represented, I think. And we are very fond of being modern and agreeing with environmental protection. And we have had so much farming and so much surplus production. So I don't think that the politicians are aware of what is happening and how quickly it goes on. So they would rather kind of vote for environmental protection than supporting agriculture. If that is... Que sí que está de acordo que o tema das cooperativas é bastante complicado nun mundo tan competitivo como é o que temos agora, nun mundo globalizado é moi complicado traballar de xeito cooperativo. No pasado, por exemplo, ir facendo unha cooperativa ao longo de 20 anos era algo perfectamente aceptable, pero agora este ritmo tan pausado, tan lento, non entra dentro da economía globalizada. Por tanto, sí que estamos en Suecia neste proceso de abandonar o cooperativismo coa entrada de outros xogadores, tal vez como Lactalis e tamén Arla, que son moi fortes, etc. Daba o exemplo dunha pequena cooperativa que sí que ten éxito, que está perto de Estocolmo, na zona de Uppsala, que son 7 granxas pequenas que se xuntaron para facer unha cooperativa pequena e que sí que teñen moito éxito, que son xente moi ben preparada, con moitas habilidades e que sí que teñen moito éxito vendendo o seu leite a este nicho de mercado especial que teñen nesa región. Respecto a outra pregunta, ela pensa que na década dos 90 deixouse de protexer a agricultura, de feito. Nese momento foi posible dar subsidios de 5.000 millóns de coronas, dicía, para que os productores, os gandeiros, deixasen a producción agrícola. Daba o exemplo de Finlandia, por exemplo, que ten moita mellor representación en Bruselas que Suecia, porque Suecia, de algún xeito, quere ter esta imaxe moderna e amistosa. Sí, amistosa con medio ambiente, protectora de todo o tema medioambiental, ecolóxico, etc. E por este motivo non ten unha voz moi potente en Bruselas para defender os gandeiros. Bueno, a ver, eu quería facer un comentario en relación coa intervención de Karin, que creo que conecta cun de Lourenzo, porque non estive ao principio, e despois plantexar unha pregunta máis global, non? Unha pregunta. A mí o que me chama a atención é que, ata onde eu sei, o modelo escandinavo de welfare state foi fundamental para a integración política e social das sociedades campesiñas. E, de feito, iso evitou o que pasou noutras partes de Europa nos anos 30, onde moitos labregos se decantaron por opcións cercanas aos fascismos, ou mesmo o que pasou en España, onde ese problema se resolveu a través dunha guerra civil, non? Pero que curioso é que o final, o punto final, o punto actual de todo ese proceso, parece que en casos tan diferentes como o sueco ou español, leva a un punto de chegada bastante parecido. Eu creo que o que estamos vendo aquí
é que a segunda metade do século XX representou a postergación definitiva do mundo rural frente ao mundo urbano, en termos sociais, políticos e culturais, non? E a pregunta sería para min se ese proceso é irreversible ou non dentro do presente, non? Unha pregunta complicada, non? A segunda cuestión, eso é máis xenérico, é un pouco máis para todos, é a cuestión de, digo, dende a miña ignorancia, ata que punto, por exemplo, no caso galego, é influinte a deslocalización que hai, ou que hai parcialmente, entre onde están os productores e onde están as plantas procesadoras de leite. É dicir, se isto, por exemplo, dicíanos outro día nunha conferencia de Instagram, un especialista que Mercadona ten a súa base, digamos, de transformación e logística en Toledo, bueno, está procesando sobre o 50% do leite español. Quero dicirse, esta ruptura territorial entre producción e procesado é relevante para a situación do sector gandeiro galego ou non é moi relevante? Pode ser que teñas tamén plantas de procesado cercanas e que eso non varía a situación, non? Esa sería a pregunta máis para todos. Si, eso non lo... So, it'd be good to turn to the whole table later. The Social Democrats were involved in saving agriculture from the economic crisis in the early 1930s and were positive, but the Social Democrats came to be critical to agriculture increasingly from the late 1930s onwards. And the consumer cooperative and producer cooperatives were friends until then, but then diverged and then became like dog and cat. As for, if I understand you, this is four questions. The political ideas of the farmers and in the rural area, is that right? No? No. I think that you have after the first comment. Okay. Okay, so then we go to the irreversible, if it's, yes. Who knows? It's often very difficult to imagine things being different in 5 years or 10 years. But if you go ahead, will it be like this in the year 2100 or 3000? It's difficult to imagine things being like this. They must change in one way or another. And then if we successively know what we want to do, and I mean, the boat is going somewhere. Con respecto á primeira pregunta, os socialdemócratas de algún xeito salvaron a agricultura da crise na década de 1930. Pero despois foron moito máis críticos contra a agricultura, a súa tendencia cambiou a partir desa década. Ao principio as cooperativas de consumidores e de productores eran casi amigas, eran entes que cooperaban entre sí, pero logo volveronse como o can e o gato, sempre loitando e defendendo cada un os seus intereses. Entón, con respecto a se o proceso é irreversible, pois non sabe dicir, porque quen sabe, ou seja, non se pode saber agora se é un proceso irreversible ou non. Ninguén sabe realmente o que pode pasar no 2100, non hai ninguna idea, pero ela pensa que todo isto ten que cambiar de algún xeito. Ela fai un símil co barco, que pouco a pouco podes ir virando o barco para un lado e ao final cambia o rumbo totalmente, non se sabe. Bueno, ainda as pensas de que na explicación oral poder haber desarrollado algo, un punto que eu vin na ponencia e que pon de manifesto un punto de debate que se está dando neste momento con moita intensidade aquí en España, que ante a ausencia da negociación real, da negociación colectiva entre industria e productor,
ben sea individualmente, ben sea a través de figuras como as organizacións de produtores, que na práctica nos últimos tempos non variamos o modelo de contrato de adhesión, donde prácticamente ben sea a través da OP de cooperativo de gandeiro, a oferta da industria é trasladada miméticamente ao contrato sin capacidade de mediación. Na exposición que facía Suecia, a min chámame poderosamente a atención un planteamento que non sei se que no resumen escrito sintetiza demasiado e non quere decir eso, ou se non é realmente un modelo a estudiar, que é que plantea que os contratos teñen unha duración mínima dun ano e a negociación entre os gandeiros e o Estado. Esa definición así, gandeiro-Estado, non sei se se refire a que o Estado fai un papel de mediador, de árbitro entre a industria e o produtor, ou a súa implicación vai moito máis alá dese papel de mediador hasta o punto de impoñer determinados criterios objetivables mediante outros modelos de indexación, que é un pouco o que reclamamos aquí. De algún xeito, o que probablemente teña un planteamento distinto é o modelo de industria produtor, onde hai unha base cooperativa forte que pode ser no norte de Europa, e un modelo español onde prácticamente o precio do leite non ven solo determinado pola industria, senón tamén pola distribución. Nos mesmos planteábamos a semana pasada estudiar e sondear un novo modelo de negociación que non fora solo de OP industria, senón que fora tripartito, OP industria transformación, ou neste caso comercialización, porque ao final decide máis a industria que encarga a marca blanca, a distribución que encarga unha marca blanca á industria, que a propia industria. Por lo tanto, mellor, pues, tiñamos que buscar modelos de negociación de precios a tres bandas, donde formara parte tamén nesa indexación de precios, nesos márgenes transparentes, industria, productores e comercializadores. Well, it would be very interesting if this model was at hand now, because this was a match of the 1930s to 1990 with this agreement. But we had the negotiation. I still say what it was like quickly. It was between the producers and between this and the state and the consumers. And then it's a very good question: who was the state? And it was actually then the social democratic politics that was an important part, because it was kind of the governmental plan for agriculture that was the third part of these negotiations. Because then we had a plan. We had a plan from 1947 to 1990, an exact plan of what to do in agriculture in relation also to consumers. And for example, in 1973, a small group of housewives in the Stockholm suburb protested and said, told Olof Palme that we think that the milk price is too high. And immediately he went out to the suburb to talk to them. I have a photo in the computer. And said, well, okay, we will turn from a high price on milk to a middle price, and we will increase the subsidies. So the state listened to the actors, but also wanted to follow the plan. And the intermediators, which are so influential today, were still not there, because we had regulations against intermediators benefiting too much. We did not allow foreign supermarkets until the 1990s, and everything was regulated. So a few percent of the costs could go to the intermediators. But so your model, I'm not familiar with that at the moment. But it's a very, very good question. A ver, dice, bueno, así resumiendo, porque hay un montón de conceptos, que básicamente que sería un modelo muy interesante o que planteas ti hoy en día, ¿no? Que de hecho hacía un poco de referencia a que entre los 30 y los 90 había algo un poco similar, quizás, si pensamos en productor, estado, consumidor también, ¿no? Y también es una pregunta interesante un poco de quién, pensar en quién es estado, ¿no? Realmente.
pero bueno, mencionaba que sí, un poco como resumir esto, había un cierto plan de agricultura, así más o menos entre el año 46 y 90, y donde sí se tiñan, se planificaba y se tiña esto un poco más en cuenta. Y menciona, de hecho, un ejemplo del año 73, creo que dicho, donde nas aforas de Estocolmo hubo un pequeño barrio donde las amas de casa empezaron, bueno, salieron a protestar porque decían que o leite era muy caro. O propio primer ministro fue allí a, bueno, a presentarse a ellas, se faló con ellas, se intermedió, de acuerdo, llegó incluso a establecer una serie de como subsidios o subvenciones para solucionar ese problema. O sea, había como si una voluntad de escoitar un poco a distintos actores, ¿no? Después comentaba un poco también el tema de los intermediarios o papel tan aplastante o importante que desenvuelven realmente hoy en día, ¿no? Bueno, remata diciendo que el modelo que te planteas no lo conoce o no lo entiende así en pleno detalle, pero que le parece muy interesante. Sí, eu, en primer lugar, pido disculpas porque estuve entrando e salindo, daquela perdimos un pouco o que é o relatorio, pero tiña interese, non sei se saliu, en coñecer un pouco o comportamento, digamos, con a produción de leite, que aparece aquí, 2.900.000 toneladas, foi toda unha profunda reestruturación, e con un país con 10 millóns de habitantes debe ser, penso eu, deficitario, non? Gustaríame saber como está organizada a distribución. É dicir, aí a distribución, ao ser deficitario, está controlada por grupos de distribución locales que protexen o sector ou non hai esa protección por parte da distribución do sector produtor? Porque teño a sensación de que non debe ir nada a exportación pola produción que hai e os 10 millóns de habitantes. Non sei... Mm, a 50% deficit, a 50% rate deficit. Mm. I'm not sure that people experience this as a deficit, because we were starved in the 1860s. And no wars and an easy life. So I don't think people are afraid of this deficit, but the youngest ones are. We also have a short history of the around 1990 in the world, when young people were thinking of, well, let Africa and other poor people produce food and sell to us. It was kind of considered as being narrow-minded to want to eat the food from the own country, let in the world, new eating habits, new things. Why? And then the Swedish farmers had been protected from 1930s to 1990s. That people were kind of fed up with protecting farmers. So then we have this generation also among the consumers. They are now families, young families, or middle-aged people. So we don't. I don't think people have. It is coming, and we have a board starting this since a few months ago. But there is nothing about like protecting the production at the moment. A lot of question marks, and the equation does not fit in. A lot of strange things in that. A ver, que básicamente que non lle parece, non ten a sensación de que a xente vexa realmente ese déficit, que a xente perciba eso. Quizás un pouco máis entre a xente máis nova, pero que nunca foi algo. Tamén comentaba que había que ter en conta que desde os 30, os 90, sí que houve unha protección aos gandeiros en xeral, suecos. Fala tamén dos anos 90, en que houve sí, unha certa idea de, bueno, deixemos que, por exemplo, África produza e nos venda a nós, pero tamén había unha certa visión de que isto podía ser un pouco como unha estreitez de miras ou así, ¿no? Bueno, tamén está ligado a novos hábitos
bueno, de consumo y de ingesta de alimentos, etc. Y comenta también que sí que hay como un comité que está un poco estudiando este tema, pero eso desde hay unos poquillos meses, nada más. Básicamente que, bueno, que está todo muy no aire, que hay ahí como moitas preguntas, moitos interrogantes abertos, ¿no? Pero que hoy en día, además, protección no hay ninguna. Eu non me refiro a que haxa protección, senón na medida en que é un país deficitario, deficitario, ten que exportar ou importar leite ou derivados lácteos, quero saber como o control da, como está organizada a distribución. Se hai grupos de distribución suecos que lle dan prioridade ao mantermento de precios altos a derivados lácteos nas seus lineales, que contribuyan a manter un sector productor que pode ser intensivo en producción con costes altos, ¿no? I don't know everything about this. It's complicated, and I'm more interested in the dairy cows. but there are a few supermarket companies, and they deal directly, as far as I know, with Arla and Lactalis and the other ones and the small ones. So the dairy producers, cooperatives or not, have to go directly, sit around the table together with the supermarkets, and so that is very difficult. There is actually a smallest farmers association trying it's new, and they're trying to get a chair around these tables, but they are very small, and the farmers joining this association had to pay 4,000 euros to be members to try to set up this negotiation intermediate to get the foot into the supermarkets. We also have, I could add, a situation where the supermarkets wants to create their own brands. So they want to buy milk secretly from a variety of dairy plants in secret, and then mix it into something without any identity at all and send it as under their own brand. And that is considered a big threat to both organic farming and all other kinds of branding. They're kind of well, taking away the stability of all this, of identity. And the only identity is that you buy from a special supermarket. If that is part of an answer. Bueno, por si es un poco una respuesta, así por lo menos parcial, decía que no, que realmente que no nos sabe, que la ten más interés en lo que son las vacas en sí, entonces no sabe contestar a todas estas preguntas. Que normal, a situación más habitual en Suecia hay una serie, unos cantos supermercados que, o habituales que traten directamente pues, con Arla, por ejemplo, ¿no? Os produtores o que fan é sentarse con estes supermercados, pero que é moi complicado realmente poder ter algo que dicir aí, non? Aí poñía un exemplo de unha pequena asociación de, bueno, La Brega, que está intentando de alguna maneira conseguir ter un asento directamente aí e negociar, pero que é moi difícil e que custa ademais moitos cartos. Mencionaba un exemplo de uns 4.000 euros aproximadamente que habería que pagar para realmente poder ter unha influencia real e ter un asento directo aí, non? Tamén está o tema, mencionaba, de moitos supermercados, unha tendencia máis cada vez máis a alza, que queren crear un pouco as súas propias marcas, e que un pouco a forma de actuar é intentar mercar leite un pouco de forma, como ele usaba a palabra secreta, non? As escuras, as agochadas, e mesturala a súa maneira e acaban producindo un leite sen realmente ningún tipo de identidade, non? E isto é unha tendencia cada vez maior que supón unha gran ameaza. Sí, perdón, acabache. No, sí. Ah. No, digo que para cumplir mellor o horario e antes para evitar a desbanda despois, casi podemos facer a interrupción para comer,
e despois, se nos podemos reincorporar xa as 2:30, porque a pesar dos nosos intentos por falar da xente e das vacas, acabamos sempre falando da circulación, da economía e tal. Pero na última sesión vamos a falar de Galicia e do momento actual e da organización dos productores e dos labregos e das labregas. Todo é. No, todo é historia.